Bueno, boas tardes a todos, benvidos. Bueno, vamos dar inicio ao pleno en sesión ordinaria, en primeira convocatoria, 24 de xuño do 21 ás 20 horas. Antes de nada, excusar a presencia de Raquel Suárez, portavoz do BNG. O primeiro punto do orden do día é a aprobación da ata da sesión ordinaria do 13 de maio do 21. Alguna alegación sobre a ata? Non, pois pasamos a votación. Votos a favor? Vale. Se podes manter as mans para ir contando. Sí, vale. No. Votos en contra? Abstencións? Entonces, 15 a favor e unha abstención. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 2. É o expediente 3510/2021, aprobación inicial do expediente de modificación de créditos 22/2021 de créditos extraordinarios e suplementos de créditos. Ten a palabra, non? Señor Antonio? Non? Señora Dores? Non? Carlos? Non? Señor Ruiz, ten a palabra. Moi ben, boas tardes a todos. Quero empezar tentando trasladar a idea aos presentes da importancia que teñen os expedientes que traemos hoxe a determinación deste pleno. Por un lado, este primeiro de aprobación inicial do expediente de modificación de créditos para crédito, dotación de crédito extraordinario e suplemento de crédito, e por outro, o do orzamento para o ano 2021. Importancia non para nós, evidentemente, sino para os nosos veciños e para as súas circunstancias particulares derivadas da crise económica que veñen de sufrir e que intentamos con a posta en marcha destos expedientes e ca súa solicitude de aprobación intentar axudarlles dentro das nosas posibilidades. Creemos que chegou o momento de que o Concello cambie o rol, pase a ter un rol máis proactivo. Ata ahora o que fixemos foi intentar reducir os gastos o máximo posible porque as circunstancias da incertidumbre económica invitaban a facelo e agora o que planteamos é, como digo, cambiar o papel que está a levar a cabo este Concello por un papel máis activo. O que queremos é que sirvan estes expedientes, por un lado, como estímulo económico, poñendo nas mans da sociedade cerca de 4 millóns de euros en investimentos e axudas ao comercio e á hostalería e, por outro lado, pois mellorar a vida dos veciños cas melloras, cas obras, ca mellora nos servizos que que aquí se propoñen levar a cabo. O primeiro dos expedientes, que é este punto número 2 do pleno de hoxe, expediente de modificación de créditos, traémolo porque podemos facelo. Podemos facelo porque no mes de novembro hubo unha suspensión de regras fiscais que nos permite artellar expedientes como que hoxe temos aquí e poder poñer a disposición, como digo, dos nosos veciños o importe aforrado do remanente de tesorería. E podemos facelo porque temos a capacidade para facelo. A incertidume, como dixen anteriormente, do ano pasado douben acadar niveles de aforro importantes que na liquidación do ano 2020 indicaban cifras de máis de 3.800.000. Nós o que queremos poñer primeiro en marcha en este primeiro expediente son 2 millóns de euros, 2.030.000 euros en axudas e en obras. Está articulado este expediente en base a 4 palancas principais. Como digo, axudas e incentivos ao consumo, atención ás propostas dos distintos grupos políticos, propostas dos veciños e necesidades que o Goberno quer correxir. En cuanto ás axudas e incentivos, indicar que nas xuntanzas levadas a cabo cos distintos colectivos, co colectivo da hostelería, do empresariado e do comercio, pues trasladaronnos a necesidade de poñer en marcha medidas que teñen demostrada eficacia xa
en outros concellos nos últimos meses, non? Como son, no caso da hostelería, as axudas directas para o que planteamos adicar 130.000 euros e, por outro lado, 120.000 para a reactivación do comercio local. Como digo, son medidas que teñen demostrado xa en concellos de máis empaque que o noso, que funcionan e funcionan moi ben, e iso é o que nos trasladan aqueles que nos invitan a poñelas en marcha. Por outro lado, atendemos tamén a algunha demanda que se nos fixo chegar por algunha forza política. Entre este expediente e o expediente de orzamentos tamén intentamos chegar a atender ao máximo número de demandas posibles, e por destacar algunha delas, o acondicionamento de centros sociales, prestando especial atención ao de Cures e ao de Cabo de Cruz, que sufren unhas eivas que queremos correxir, e temos oportunidade agora de facelo, e tamén ao da Banqueiro, aínda que en menor medida, porque xa temos atendido a esas obras de mantemento en ese centro nos últimos meses. Tamén a recuperación de elementos patrimoniais, a posta en marcha de composteiros comunitarios ou a instalación de unha resgarda no DCI de Cespón. Como digo, son algunhas das actuacións que nos solicitaron as distintas forzas políticas e que queremos poder atender con este expediente. Propostas dos veciños. Os veciños nos trasladaron, como non podía ser de outro xeito, ao longo destos meses que levamos de goberno, unha serie de deficiencias, de melloras que querían para certos lugares do Concello, e agora que, como digo, tomamos unha posición máis activa, pois queremos propoñer tamén atender a estas demandas que fan referencia á seguridade vial no lugar da Rosamil, a melloras no entorno en San Mauro, melloras no entorno en Xián, en Triñáns, melloras en Beirarrúas no lugar de Escarabote ou no entorno tamén en Comoxo. Como digo, temos a capacidade de poder poñer en marcha estas obras. Como propostas do equipo de goberno, atender a mellora na piscina municipal, previo á apertura da mesma, o mantemento que se nos reclamaba non fai moito tempo dos parques infantiles, a mellora de pavimentos municipales, que xa teño comentado en unha ocasión que este inverno foi especialmente crudo para certos pavimentos, e temos pendientes de atender. Queremos facelo tamén con este expediente. Ampliación e mellora da rede de abastecemento, ampliación e mellora da rede de saneamento. Non son obras de empaque, de importancia, son máis ben atencións que queremos facer a demandas que nos trasladan veciños e que necesitan atender unhas necesidades. Adianto tamén que estamos traballando xa en obras de máis envergadura para intentar sacar adiante mecanismos que poñan en funcionamento abastecementos en certos lugares onde actualmente non o teñen, como pode ser Cures ou como pode ser Landeiras. Estamos traballando, os técnicos actualmente están traballando en ese sentido. Unha partida tamén adicada ao sistema de control electrónico dos depósitos municipais. Actualmente, este control que se está levando a cabo por parte dos fontaneiros municipais é moi rudimentario, o que lle obliga a visitar os depósitos de abastecemento de agua case a diario, incluído o fin de semana, e, os cantos que nos chegan de outras administracións indican que vamos a ter que dedicar esforzo e financiamento a mellorar a rede de control de abastecemento no suministro da agua municipal, e, queremos empezar por telexestionar estos depósitos de abastecemento municipal, por un lado, para facilitar o labor aos nosos traballadores, e, por outro, para poñer xa os primeiros pasos nese control efectivo que deberemos de facer. Todo indica que non dentro de moito tempo do abastecemento de agua. Facer fincapé en unhas obras que planteamos como de especial importancia en este expediente, como son 245.000 euros que queremos adicar ao remate da edificación do Club de Remo. Foi necesario facer unhas correccións no proxecto inicial, facer uns axustes,
que se van a poder levar a cabo con este financiamento e tamén atender a unhas demandas que dende o Clube de Remo se nos fixo chegar a medida que a obra iba avanzando e que, bueno, entendemos que deberíamos atender. Como ben saben vostedes, trátase de unha obra importante que levou no seu día un financiamento de 1 millón de euros que estáse levando a cabo e que é especialmente singular porque vai a atender as demandas dun clube de remo, non? E parecíanos un pouco fora de contexto que unhas demandas que nos fixeran a medida que a obra se iba levando a cabo, pois non atendelas, non? Entonces, para eso, para o remate das obras, como digo, que inclúen tamén a corrección de certos errores que había no proxecto inicial, queremos adicar 245.000 euros. Adicamos tamén unha partida de 75.000 euros o edificio das colonias. Como ben saben, dende a nosa chegada ao goberno estamos traballando en ese entorno, pero xa chegou o momento en que con personal municipal non podemos acometer a seguinte fase de arranxo que indica a instalación. Por lo tanto, bueno, pues debemos tirar de empresas externas para levar a cabo eses traballos que ahora se precisan nese lugar. Tamén unha partida importante, 180.000 euros, que queremos adecar a adecuación do teitume do pabillón da Cachada. Como ben saben, o teitume en ese pabillón está dando mostras nos últimos anos de que está chegando ao final da súa vida útil, está dando moitos problemas de filtracións. Aí temos un clube de voleibol de primeira división que xoga partidos de forma habitual e, bueno, fixemos ata o de agora labores de mantemento para intentar, bueno, corrixir no posible as deficiencias que presentan, pero isto non é suficiente e hai que atender a unha corrección máis completa a ese teitume para o que queremos adicar 180.000 euros deste expediente. 130.000 euros tamén queremos adicar á sustitución do último tramo de abastecemento de agua no lugar de Cabo de Cruz, un tramo que é de fibrocemento e que comprende o trazado que vai entre o Mave e Subuqueiro. Isto é como digo, unha canalización que aínda está en fibrocemento e que puntualmente sempre acaba por romper e dende a Diputación da Coruña que xa teñen aprobado un gasto de 450.000 euros para atender o arranxo completo da vía entre Boiro e Cabo de Cruz, bueno, que nos piden é que retiremos esta canalización que actualmente vai pola propia carretera para que eso deixe de dar problemas o día de mañán e que teñamos que operar nun asfalto recén colocado e, bueno, que traslademos a beira rúa onde é moito máis fácil traballar no caso de que teñamos calquera problema, que se estima que a sustitución que fagamos da tubería isto se vai a dar con menos frecuencia. E, por último, facer fincapé en dúas inversións que nos parecen importantes e de futuro. Son demandas que levamos feito moitos dos grupos aquí representados, como son a redacción do proxecto da residencia de terceira idade. Nos, nun principio, xa puxemos a disposición da Xunta de Galicia os terreos para levar a cabo esta edificación e agora queremos dar un paso máis, avanzar na consecución desta idea e o que queremos é redactarnos o proxecto para, de alguma maneira, non perder o control sobre a residencia que queremos para a nosa localidade, para os nosos maiores e, por outro lado, xa poder poñerlle a disposición da Xunta de Galicia en canto teñamos este proxecto redactado, por un lado, os terreos e, por outro, o proxecto de execución. E outro dos proxectos tamén que entendemos de futuro é a redacción do proxecto e da modificación puntual do vial de circunvalación de Berres. Como ben saben, meses atrás estuveron aquí tanto o presidente da Diputación de Coruña como o diputado delegado de Vías e Obras indicando que estaban dispostos a facerlle frente á inversión que significa a construción deste vial alternativo que elimine o tráfico pesado do centro urbano. Bueno, o que nos indicaron naquel momento era que debiéramos de dar pasos para que esa obra pudese salir adiante e un dos primeiros, como non podía ser de outra maneira, é facer este proxecto e este investimento na redacción, tanto do proxecto como da modificación puntual. Parecennos obras
importantes que queremos financiar tamén con este expediente. Esta é a importante proposta que facemos hoxe aquí, a aposta para acadar os obxectivos, como digo, dunha reactivación económica que se estima necesaria en este momento, onde empezamos a ver un pouco de luz despois da pandemia sanitaria, e tamén mellorar a calidade de vida dos nosos veciños, que é o que nos move a todos no noso día a día. Tentamos que na súa meirande parte foran obras de pouca envergadura para que eso nos permita ser áxiles a hora de poder poñelas en marcha e que a súa vez nos permita tamén que redunden na economía, no ámbito territorial que nos afecta directamente como Concello e que podan ser levadas a cabo por empresas, se non ben do Concello, si da propia comarca. E, polo tanto, solicitamos o apoio para esta posta en marcha importante de capital, co que, como digo, contamos no Concello de Boiro para a reactivación económica e a mellora da vida dos nosos veciños. Muy bien, muchas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, primer turno de intervención. ¿No? Vale, pasamos al segundo turno de intervención. Señor Rodríguez, tenga palabra. Hola, buenas tardes. Gracias, señor presidente. Bueno, despois de examinar con detenimento este expediente de modificación de crédito, chegamos a varias conclusións. A primeira ten que ver coas cuantías correspondentes a todas e cada unha das partidas ou das actuacións que con este diñeiro se pretende levar a cabo. Non vou a dar lectura ao texto, senón ás cuantías, algunhas delas, porque é que me chama poderosamente a atención a redondez das cifras. 95.000, 245.000, 40.000, 50.000, 100.000, 12.000, 100.000, 6.000, 6.000, 6.000, 12.000, 50.000, 75.000, 40.000, 22.000, 30.000, 45.000, etcétera, etcétera, etcétera. Isto, o que pon de manifesto é que aquí non hai un traballo detrás, non hai un proxecto para ningunha das actuacións que se pretenden. Ni máis pouco se molestaron en presupuestalos, porque é que de outra maneira non se pode entender que se adiquen partidas absolutamente cuadradas e redondas a obras que se sabe que teñen un importe determinado e que teñen un IVA, etcétera, etcétera. Entonces, por unha parte eso, e por outra, da súa intervención, señor Ruiz, me quedo con tres palabras: novembro, incertidume e aforro. Incertidume económica. Bueno, creo que desde novembro, que saben que poden adicar o importe correspondente ao remanente de tesorería, a inversión ou a gasto, que a estas alturas, no mes de xuño, tiñan sin elaborar os proxectos e que incluían dentro do propio gasto de remanente o pago de un técnico para que o redacte e os elabore, parecenos absolutamente incomprensible. Incomprensible. É que, sinceramente, traballarán moitísimo vostedes, pero o mellor é que traballan como galiñas sin pescozo. Perdónenme a expresión, pero é que de outra maneira non se pode entender que en 7 meses non haxa unha redacción pormenorizada do que se quere facer co remanente de tesorería. Incertidume económica, pois claro que hai incertidume económica. En boa medida a que o goberno de Boiro aporta á economía local. Porque, mentras que outros concellos, a inmensa maioría de concellos de toda España, pero nomeadamente os da comarca, se dedicaron a facer obras, a facer inversión, para actuar como locomotora da economía, para dinamizar a economía, parece que o Concello de Boiro se dedicou a aforrar. O sea, a inacción, a falta de iniciativa, a parálise, preténdese disfrazar de aforro. Bueno, eso é unha roda de muiño que eu non me vou a tragar, sinceramente.
É que é absolutamente incomprensible que, pois, por exemplo, cando en algunha ocasión lle suxerín que, dadas as circunstancias tan especiales que concurrían, había que poñer o foco na economía real, utilizar o remanente para salvar moitos sectores que están a vivir unha situación absolutamente extrema. Bueno, aquí vemos que se fala de hostelería e de comercio, pero que nos parece absolutamente insuficiente a partida, pero insuficiente non só dende o punto de vista económico, que, por suposto, cando falamos dun remanente de tesourería de casi 4 millóns de euros, parecenos insuficiente porque non é inclusiva. Hai moitísimos outros sectores que o están a pasar mal e, sin embargo, non están recollidos aquí. Por que a hostelería e o comercio? Necesarios, sin ninguna duda. Pero e o resto dos sectores? Alguna vez falaron con algún taxista e lles preguntaron como se as compuxo para atravesar todo o tempo de pandemia? Podería falar de outros sectores, pois as agencias de viaxes, pero bueno, poderíamos incluir no peor dos casos no sector do comercio. Pero o lucro cesante das entidades deportivas que o están pasando francamente mal, que ocurre con isto? O sea, por que non salvamos? Por que non lles botamos unha man? Por que, cando temos un diñeiro que é un aforro non do goberno, sino do Concello de todos os cidadáns de Boiro, por que non o inyectamos na economía real con un plan de rescate amplio e suficiente que pode ser complementario a moitos outros de ámbito autonómico, de ámbito nacional, pero que en calquer caso é absolutamente necesario? Porque creo que non resulta necesario recordar que durante a pandemia os empresarios, os pequenos autónomos, as pymes, en fin, todas as empresas, todo o tecido productivo, tuvo que seguir pagando impostos, tuvo que seguir pagando seguridade social e tuvo que seguir pagando salarios, en moitos casos, en unha situación absolutamente límite. E, sin embargo, aquí non se contempla. Entendemos que, insisto, con todo o tempo que houve polo medio para traballar no desarrollo de un plan que teña un carácter inclusivo, que salga ao rescate da economía, con todo o que iso implica, preservación de postos de traballo, garantía de retorno en forma de impostos e tasas por parte de todo o sector productivo, e así poderíamos seguir falando. Pero claro, nos ata agora estuvemos en plan aforro, porque claro, do Concello espérase que sea o vagón de cola, non que sea a locomotora que tira da economía, cando a economía está absolutamente paralizada e se pon a vista no sector público. E o sector público ponse de perfil, non en todos os sitios, afortunadamente, pero no caso de Boiro, levan vostedes 2 anos postos de perfil. E no tema da pandemia, non é que se puxeran de perfil, é que son transparentes. Entonces, sinceramente, nós non podemos apoiar, baixo ningún concepto, este expediente de modificación de crédito porque nos parece que, canto menos, teñen que traballar en él, elaboralo, nos poñémonos a súa disposición para participar de él, para dar esas ideas que temos ao respecto, para contribuir a sacarlo adiante. Pero, desde logo, tal e como está redactado, entendemos que isto non hai por onde collelo. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Por favor, non saque a mascarilla. Señor Antonio, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, estamos como ao principio. Comparto todo o que dixo o compañeiro Carlos. Non me vou a repetir tampouco moito máis. Ustedes teñen un problema, teñen 2 asignaturas pendentes, unha de matemáticas e outra de lengua. A de matemáticas é que se creen que con 5 poden gobernar como con 9. E a de lengua é que estamos nunha democracia parlamentaria. Ustedes, os de parlamentar, o levan mal. A nós nos gustaría
que nos hubieran convocado para este expediente, para os orzamentos, bueno, para poder mirar esas partidas, que estou de acordo con Carlos en que son partidas a tanto alzado, son partidas a ollo, redondas. Claro, nós tamén vemos que nos sectores que, para o remanente que estábamos comentando, vemos que son escasas algunhas partidas e, claro, nos gustaría participar en ese tema, pero non nos chaman e, claro, por moito que queiramos debatir e por moito que queiramos decir, non podemos... No, señor Luís, non me mire así, porque é que é igual. Que vamos a ver, que non contan cas demás forzas, vale? Si, leéndome usted un vademecum, vale, e punto, e nada máis. E me dixo, este é o que hai, váyanse, e nada. Entonces, eu que lle contestei foi, nada, non se preocupe, xo trataremos co noso partido, vale? E lle daremos contestación. A contestación é que isto non o podemos ver, non o podemos apoiar, e sintindo moito, de verdade, pero ustedes teñen que tratar de cambiar o tema da política que están levando. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Antonio. Señora Dores, ¿no? Señor Carlos Ansuar, sí, ten a palabra. Sí, boa tarde. Ben, nós imos apoiar esta modificación de crédito. Entendemos que hai cousas que van aquí das partidas que se leron antes, tal como o acondicionamento de centros sociais, posta en marcha a compostaxe, participación cidadá, axudas a pymes autónomos, non sei se me queda algunha, que iban nas peticións que fixemos nós para os orzamentos deste ano. Entón, imos a aprobar e apoiar esta modificación de crédito, que sexa porque o Goberno permite utilizar o remanente de tesourería e que se faga deste xeito, pois aí eso pertence xa á maneira de facer das persoas que xestionan e non nos imos a meter. O importante é que as cousas vayan adiante. Grazas. Moitas gracias, señor Ansuar. Señor Ruiz, ten a palabra, segundo turno. Gracias, señor alcalde. Bueno, por contestar ás persoas que interviñeron antes que a min, sí que traballamos, sí que traballamos. Como xa dixen, é o momento de poñer en marcha este tipo de medidas. Pero claro, fai un mes e medio a Pobra estaba pechada perimetralmente e nós con un nivel de contagio superior ao que temos en este momento. Claro, entonces, cando falo de incertidume, claro, igual me estou inventando a palabra. Ou igual usted pretendía que, bueno, que fai un mes e medio, ou que en mes e medio, que despois me achaca tamén por outro lado, que estou contratando aí a personal técnico, igual usted pretendía que no último mes e medio fixéramos as memorias de todas esas obras. Hai partidas que evidentemente están perfectamente contabilizadas, perfectamente. E as que non o están, unha vez realizados os proxectos, como vostede ben sabe, ou ben necesitarán de máis financiamento, co cual teremos que mirar de conseguilo, ou ben producirán sobrantes que irán de novo ao remanente para poder utilizar en outras ocasións. Evidentemente. Evidentemente. Aforro, incertidume. Bueno, vou intentar explicar. Mes de outubro, novembro do ano pasado. Cando se paralizan, cando se suspenden as regras fiscais. E a nós non chegan comunicados de certas administracións onde o recorte en transferencias do Estado e da Xunta de Galicia vai a ser importante para este ano 2021. Temos que tomar unha decisión. Sabe cal é a decisión que tomamos? Que os servicios básicos tiñan que prestarse sí ou sí. Porque somos goberno e temos que tomar decisións. E aquela foi a decisión que tomamos en aquel momento. O saneamento, o abastecemento de agua e a recollida de lixo eran servicios básicos que se tiñan que seguir prestando, además de atender ás necesidades que por aquel entonces tiña a sociedade boirense, os nosos veciños. O que fixemos foi unha contención no gasto, toda a importante que pudemos por aquel momento, e quedou como resultado o remanente quedou a final de ano. Igual vostede no noso lugar pois actuaría de outra maneira. Pois non sei, nós fixémoslo así. Porque entendemos que era primordial facelo así.
E agora temos a capacidade, como dixen antes, de actuar de outra maneira. A verdade é que non nos xuntamos con todos os colectivos. Que agora fixo mención a unha serie de colectivos. Non nos xuntamos con todos. O que nos xuntamos foi con vostede. E estamos esperando polas súas propostas. Eso sí que o fixemos. Eso sí que o fixemos. Eso sí que o fixemos. Non nos xuntamos con todos os colectivos, pero sí que o fixemos con vostede. Estamos esperando polas súas propostas, señor Carlos. Polas súas propostas estamos esperando. Fálanos de que chegamos tarde cando queremos poñer en marcha un papel proactivo. E onde está a Xunta de Galicia? Por exemplo, onde está o seu papel activo en toda esta crise? Onde está a súa inversión? Nós temos hoxe aquí, nestes dous expedientes, vale? Nos damos os primeiros pasos, acabo de decir. Acabo de decir que estamos en condicións e coa capacidade de facelo. Non depende só de nós, claro, necesitamos o apoio do resto de forzas políticas. E vostede, facendo un alarde de coherencia, igual a como nos ten acostumbrados, nas últimas intervencións, por un lado nos pide que interveñamos e por outro anuncia o voto en contra a esta posta en marcha deste expediente. Bueno, eu invítolle a que recapacite no tempo que lle queda antes da votación e que podamos poñer en funcionamento estes cartos, como dixen ao principio, para axudarlle aos nosos veciños, non para nós. Isto non é para nós. Aí están propostas concretas. Isto non é fume que lle digamos, nós que queremos poñer en marcha 2 millóns de euros e non sabemos para qué. Non, están aí para qué. Medidas concretas. Fálame dos clubes deportivos. Acabo de comentar, o club de vole está sufrindo co teitume do pabillón da Cachada. Hai no que corrixir, está aí a medida. Só ten que apoiarla e sacámola para adiante. Está aí. Con respecto ao señor Antonio, empeza vostede mal a súa vida política en este pleno. Moi mal. Indicando que non realizamos xuntanzas co resto de forzas políticas cando o señor alcalde e máis eu estuvemos sentados con vostede para analizar os orzamentos. Cando? Fai 4 meses non, que vostede non era concelleiro, evidentemente. Cando usted asumeu o seu papel de concelleiro. Aí é cando nos sentamos con vostede. Que me veña hoxe aquí dicindo que non nos sentamos a dialogar. Rematamos a xuntanza dicíndolle que estábamos esperando por calquera outra proposta que vostede nos quixera facer chegar. Un monólogo porque o que tiña que facer a presentación dos expedientes éramos nós. E vostede, pois, atender a información que lle estábamos a dar. Pero, repito, rematamos a conversa dicindo estamos abertos a calquera das propostas que vostede nos queira facer. E iso fai uns días. É imposible que vostede non se acorde. Eso é mentira. Fai uns días. Usted non me fixo ningunha mención a que eu fixera algunha proposta a eso. E máis, me dixo que en eses orzamentos iban obras que levaba o señor Velo, que había solicitado o señor Velo, e non é verdade. Non vai ningunha partida que ele haya solicitado anteriormente. Señor Fajardo, por favor. Bueno, creo que non asistimos á mesma xuntanza, vostede, mas eu repito, empeza con moi mal pé en este pleno, nada máis. Moitas grazas, señor Ruiz. Ten a palabra o señor Díaz, en segunda. Sí. Ten a palabra. Boas tardes a todos. Moitas gracias, señor presidente. Vamos a empezar por o final do señor Ruiz, que indica moito da cabeza deste goberno. O da Jaliña deixámoslo á parte, porque teñen plumas. Usted di que facemos os orzamentos dos proxectos que van a esta modificación de decretos e se sobran cartos van a remanentes para outras ocasións. Isto, usted parecelle gestión en milimetrar os cartos e facer unha gestión eficaz. Claro, pero sabe o que acaba de decir? Que van ao próximo remanente. Liquidas o ano que ven. Sabe onde nos poñemos? No ano das eleccións, 2023. Estamos en 2021, porque hai que liquidar este presupuesto. Eu creo que eso é a línea que non vale. Pode pasar calquera cousa. É só un síntoma de que é verdad que fallan
as matemáticas e os problemas aritméticos de terceiro de EGB. Vamos. E se non, se sobra... Bueno, eu creo que eso non é así. Outro que dixo usted, prestamos servicios básicos que non se estaban prestando. Pero se ese servicio, revía da basura, se estaban prestando desde toda a vida. E incluso distintos alcaldes fixeron distintas melloras e distintas inversións. Ustedes fan como o presidente da Diputación, vendo o pos de toda a vida, vendo o gasto corriente de toda a vida que tuvo a Diputación, este goberno, mensajes virtuales na prensa. Inauguramos bancos, inauguramos ferros de coloríns, inauguramos macetas, e do resto temos un montón de cartos, temos os cartos cheos, os bancos cheos de cartos, e non facemos absolutamente nada. En canto ao vólei, que tamén o nombrou, o principal problema do vólei non é o pabellón, sí, onde se quedaron un proxecto financiado, se lle deixou, outro proxecto en marcha, seguramente se refieren ao teito grande que está encima do pabellón, que ese si non quedou, me supoño que por a cifra, tamén moi redonda, ten outro problema moi grande, derivado do que unha parte que decía Carlos, é que todos pensamos igual porque é un clamor estar en unha situación económica moi delicada. Ese é o peor, non poder atender aos seus pagos e necesita dunha axuda importante. Eu xa non digo por a división de honor, porque a veces os proxectos, o pasou no fútbol en Boiro, fanse por ser proxectos inalcanzables con pés de barro. Pero temos que mirar por os rapaces, porque ao final hai que aguantar dos rapaces. E temos que asegurar a súa existencia. Vamos ao que plenamente coincidimos todos os grupos. Non sei, Dolores, o BNG lles dá un apoio, me parece lexítimo, pero non son 7 meses, Carlos. Levan 2 anos aquí porque o COVID non lles afecta para nada para que se podan sentar, escribir, facer unha estrategia, unha relación de proxectos, poñer ao arquitecto que hai un máis a facer cousas, ou subcontratalos, e ter proxectos con decimales. Ahora, se usted lle aplica incluso un número redondo ou non redondo o IVA, non lle sale redondo, é moi difícil. O 21% levando un número impar é moi difícil. Pero despois de 2 anos, o calamosa, non podemos estar sempre escapando. O COVID, que é un gran problema que ya se afectou tal e cual, pero non se plasma neste tema, neste expediente, na aprobación inicial do expediente de modificación de créditos con cargo remanente, parece ser. Non se plasma, porque as cantidades, como me dicía o meu compañero, son insuficientes. Segundo, non abarcan todo o espectro de todos os agentes sociais e distintos negocios que hai en Boiro. E se pode facer mellor, yo digo eu, non presumo de números, pero yo digo eu que se pode facer mellor. Mira, teño un exemplo que lles pode gustar máis ou menos, pero hai datos objetivos dentro dese exemplo, independentemente que a Xunta sea dun grupo político do PP. O plan do PP fixe un plan de emergencia, non? Ten unhas bases que se poden adaptar aquí e aplicar a Boiro, vale? Se arregla para que sean coherentes co noso entramado socioeconómico, donde veñen unha relación do CNAE de todas as actividades, a clasificación nacional de actividades económicas, en ese plan de agentes sociales e económicos susceptibles de ser financiados polo tema do COVID. E as bases se adaptan aquí, eu teñen moi fácil. É cuestión de facer un plan, porque o COVID levamos máis dun ano, sentarse, facer un plan. A idea é, temos un plan, vamos a mirar a relación da gente, escollemos o CNAE, ese onde están todas as empresas afectadas, e dicimos, vamos a ponderar a importancia de cada sector. Temos unha cifra, e ponderando cada sector,
que é aplicarlle un tanto por ciento ou varias variables, como se fai por unha diputación, por lo que sea, 3 variables, e saquen unha cantidade para cada CNE susceptible. É sencillísimo. Non hai que facer nin derivadas, nin integrales, ni trigonometría, ni nada. Vale. Entonces, a mí me parece que eso se podía haber feito. Vale. No tema dos clubes deportivos, e dende Lienzo, están pasando, non é que o diga eu, é que as chamadas son continuas, é un clamor que o están pasando mal. Evidentemente non hai ingresos de publicidade, evidentemente non hai taquillas ou axudas porque a xente non compra rifas porque non asiste aos partidos, etc., etc., é a situación económica mesmo. Hai que facer unha cousa moito máis sencilla que isto que lle digo eu do CNAE. Vale, proxectos, 2 anos. É que eu non vi ningún goberno, mira que eu fui moi crítico no goberno do tripartito, pero, válgame Dios, a diferencia existente entre aquel goberno este é abismal, Eu non o digo por mal, É abismal nos 2 primeiros anos. Por lo menos era xente desperta. Claro, podías coincidir con eles, podías non coincidir, pero había proxectos, había pasta. Parte os proxectos. Números redondos. Eso non hai nada detrás. Os proxectos, os que vin, van con decimales. Segundo, evidentemente, ustedes presentaron o POS. A que presentaron proxectos para o POS? Igual me poden contestar se existen estes proxectos. Materializados. Por lo menos unha memoria económica, un presuposto, varios presupostos ou tal. Que haya algo de sustento, un estudio técnico básico, non digamos xa un proxecto definitivo, non? De ejecución, pero un proxecto básico ou un anteproxecto que logo se fai. Vamos, eu creo que eso pódese facer, vale. Como dicía o meu compañero, é unha relación un tanto alzado. Despois, para o próximo remanente, para o 2023. Vale, eso non é gestionar os cartos. Así hai os remanentes que hai. Porque nós aquí, os gobernantes, vimos para aplicar, incluso endeudarnos de forma razonable. Sempre que o cash nos de un remanente e ao mesmo tempo podamos pagar todas as nosas deudas cos bancos, etc. O que na empresa se chama cash flow. Generar entradas para pagar todo o que temos e generar un aforro ou un beneficio. Eso pode ser facer. Non é... Señor alcalde, usted lle dixo, a Voz de Galicia nombrou un directivo de empresas nunha noticia, non sei. Bueno, pois aquí non se ve esa man de directivo. Eu, polo tanto, visto todo isto, porque depois falan de proxecto de, tal. Eu, licitación de proxectos, redacción de proxectos, estamos no mes de junio, ca aprobación inicial, se isto vai adiante. Pero sabemos do que estamos a falar do traslado de cifras e de pasta a outros exercicios. Vamos a ver. Está o verán polo medio. Eu, igual non lles gustou o que digo, pero penso que é bastante razonable. Se se rin, mellor, non aprenden, eu máis contento ainda. Eu tamén, eu creo que estou facendo unha cousa didácticamente comprensible, pode meter a unha deslavazada. Sí, pero vamos. Pero eu, isto chamo unha pantomima. E vista esta pantomima, nos vamos a ver obligados a presentar unha alternativa. Un plan ambicioso, donde os principales problemas que acucian hoxe a sociedade boirense, aos seus sectores económicos, ás súas todas microempresas, aos seus autónomos, ás súas pymes, de unha forma ordenada, clasificada, valorada, como lle dixen. COVID, primeiro. Clubes deportivos, primeiro. Por qué? Por emergencia, por gravedade, por a situación que están pasando. Temos que priorizar eso.
E detrás de todo eso, sabedes cantas persoas e cantas familias hai? E cantos rapaces hai? Evidentemente se poden facer obras, pero mire, se esas obras van co perfil que de usted, se non vai para o ano que ven, eses cartos non poderían ir para o COVID. Non, para o próximo remanente. Non, dígame usted, non, se sobran van para o COVID, pero non o dixo. Se sobran van para os clubes deportivos, pero non o dixo. Eu creo que iso é pensar, non sei. Non sei, eu igual vivo neste mundo, son de anos 63, estudiei EGB. Pero non podemos apoiar isto. Non nos vamos a tomar en serio isto, vamos presentar unha alternativa, e se en pleno ten resultado, isto vai a ser beneficioso, sí, para Boiro. Porque non é beneficioso da maneira que di usted. Da maneira que di usted é beneficioso, non, é perjudicial. É unha ensalada de números aí que non se van a materializar. A maior parte dos proxectos van a ser, son intangibles de momento. Non se lleve perspectiva de realidade. O tempo pasa, O tempo é demoledor. Ou corres máis co tempo e te pos a traballar, Luís. É así. Son dous anos para facer proxectos. Para terlos xa realizados, xa encamiñados. Compromisos destes proxectos. Onde están? O remanente. Vamos a ver. O primeiro compromiso é facer as cousas ben. Nós non vamos a apoiar así. Primeiro, porque non entende as necesidades actuales extraordinarias do Concello de Boiro. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Díaz. Sabéis que hai moito licenciado. Os números non están sacados porque se pensaron, senón que hai uns presupostos por detrás. Pero, bueno, pasamos a votación. Votos a favor? Moi ben. Votos en contra? Abstencións? 1. 6 votos a favor, 9 en contra e unha abstención. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, expediente 3664/2020, aprobación inicial dos orzamentos de 2021. Empezamos o primer turno de intervencións. Señor Rodríguez, señor Antonio. Sí, pues ten a palabra. Sí, vamos a ver. Más do de antes. Tardan 2 anos en presentarnos estes orzamentos, fano unilateralmente e volvemos ao mesmo. Para aprobar estes presupostos necesítanse 9 votos. Que eu sepa, ustedes non falaron cas distintas forzas políticas, polo tanto, estes presupostos non están consensuados. O que nos están pedindo é un cheque en blanco. Por outro lado, as partidas carecen de proxectos ou como pouco, proxectos non, pero unhas memorias para que nos enteráramos de que vai o tema. Vemos algunhas partidas escasas, outras sobrevaloradas, algunhas repetidas. Entendemos que primeiro é traer os proxectos e despois as partidas. Nos vemos aquí cantidades como son 60.000 euros para a redacción dun proxecto para o Vial de Berres, 40.000 euros para o proxecto da residencia de terceira idade. Home, eu non sei, estes proxectos, os estamentos que sería a Diputación ou a Xunta, no seu caso, para un caso ou para outro, non sabemos se os van a aceptar ou non os van a aceptar. Co cual, vemos unha tirada de cartos impresionante. O que si non vemos en todas estas partidas son partidas para as mocións que se presentaron os distintos partidos, entre elas Iceboiro,
que foron aprobadas en sesión plenaria e que por lei son de obrigado cumplimento. Eu non sei, podía nombrar algunhas, como a instalación de placas solares en edificios públicos, que foi aprobada por unha maioría, a Casa Ramón Martínez, que solicitábamos o limpado e o pintado da misma, no Centro de Saúde de Boiro, a mellora de servicios, sala de sacar placas, mellora da sala de urxencias, habilitar zonas, podría tal. Baños públicos. Eu, en todas estas partidas que ustedes nos fixeron chegar, non vexo nada desto. Vamos, eu quero me repetir no de antes. Ustedes teñen que convocar as distintas forzas para poder redactar uns orzamentos que a maioría o podamos aprobar. Sinto moito, de verdade, de todo o corazón, pero nós non podemos aprobar isto. Señor Luís, me decía, mal empeza en este pleno. Vamos a ver, eu non vin a política de Boiro para ser palmero de nadie. Entonces, ustedes, é verdad que se reunieron comigo un día, unha hora concretamente, me expuxeron un tocho, me leeron, vale? E me dixeron, mira, isto é o que hai, aquí van obras que solicitou o seu compañeiro. Cando eu cheguei e preguntei e me dixeron que non, me levín unha decepción tremendísima. Entonces, sentindo moito, lle teño que anunciar que non podemos apoiar estes presupostos. Moitas gracias. Moitas gracias a usted. Señora Torrado, primer turno. Señor Carlos, ten a palabra. Sí, nos imos votar a favor da aprobación inicial destes orzamentos, porque do que pedimos, pois van 10 puntos de todos os que pedimos, algún máis que solicitamos e non pudo ser. Vou nos ler textualmente: a instalación da rede municipal de puntos wifi e centros sociais, evidentemente en titulares, faltaría desenvolveros. Redacción, proxecto residencia de terceira idade, acondicionamento de centros sociais, recuperación de elementos patrimoniais, posta en marcha da compostaxe comunitaria, instalación de novos colectores de lixo, participación cidadá, orzamentos participativos, rehabilitación das antigas vivendas dos mestres para convertelas en vivendas sociais, incremento da partida de servicios sociais e axuda a PEMES e autónomos pola COVID. Quedou algúns puntos fora, entre eles o da remunicipalización da piscina, que, bueno, se non pode ser, convidamos ao Goberno a poder estudiar outro tipo de propostas, outro tipo de medidas de xestión que poda solucionarse. Como críticas, pois, sí, falar dos 2 anos que se leva de retraso, non hubo eses orzamentos cando debían de ser. Falta aí tamén unha reunión, unha última reunión para concretar todo, e despois tamén, a nivel xeral, pois seguimos sin ver ese modelo que nos gustaría para Boiro. Pero vamos, volvo ao de antes, cada goberno ten o seu xeito, digamos que, como dicía Castelao, non lle poñamos chatas á obra antes de vela rematada. Seguiremos vixiantes en que se cumpran estes puntos e xa digo, en principio, dar o noso voto a favor e nada máis. Grazas. Moitas grazas, señor González. Señor Ruiz, ten a palabra. Primer turno. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu vou a volver a repetirme e a enfatizar, se cabe máis, no que dixen xa no meu primeiro intervención, no primeiro punto que se tratou no expediente de modificación de créditos. No ano 2020 non consideramos necesario aprobar un orzamento. Naquel momento que tíamos que estar pensando en aprobar un PEF, recordan, a verdad? Por incumplimento que fixeron durante o ano 18 e máis 19. Tiñamos que estar negociando ese PEF ca Xunta de Galicia. Ese orzamento que tiñamos que facer nós no ano 20. Eso é a herencia que nos deixaron. Vale, súa
grande xestión. Incumprimento, como digo, das regras fiscales, compromisos importantes adquiridos con dúas obras de 1 millón de euros, negociacións ca Xunta para ese PEF. No mes de marzo, a aparición da COVID-19 e a crise económica trae aparellada, pois muda todo completamente. Eu está claro que estou vivindo realidades paralelas. Eu teño que salir á rúa a empezar a falar cos veciños cara a cara, a decirlle se a pandemia é unha cousa miña ou é que é verdad que a todas as administracións nos condicionou no ano 2020 a aparición da pandemia. Eu salo daqui e a verdad que non sei moi ben que realidade estou a vivir. Incertidume económica, suspensión de reglas fiscales, aviso de rebaixa importante nas transferencias de outras administracións, ata a situación laboral dos empleados municipales mudaba por aquel momento. Teletraballo, citas previas, algúns enfermos, en fin, como digo, realidades paralelas. Solo espero, e xa non é a primeira vez que manifesto isto que vou a decir agora, solo espero que a pandemia a mí non me dure como lle durou a crise económica ao Partido Popular, que no ano 2015 nos falaba no seu orzamento, naquela presentación, da crise económica do ano 2010 e 2009. Aquela sí que era unha crise económica importante, aquela sí que chegaba a nosa pandemia existe para o goberno, non existe para o resto de forzas, para algunha das forzas políticas aquí presentes. Bueno, como decía na miña primeira exposición, é tempo de atender outras necesidades. Agora os tempos seguen a mudar, empézanse a viscar síntomas de control da pandemia, é o tempo de facer outras previsións, é o momento de acompasarnos a esta nova realidade, de poder facer unha previsión de gasto para este ano 2021. A proposta que traemos para a súa aprobación, sobre todo, é prudente. O orzamento, como saben, ten que ser nivelado de ingresos e gastos, polo que a prudencia nos ingresos dá como resultado a prudencia nos gastos. No tocante aos ingresos, tentamos ser realistas, usando como base a liquidación do ano 20, e esta previsión nos dá o nivel de gasto que podemos afrontar. Vou comenzar agora por nomear a parte máis técnica destes orzamentos, indicando que o presupuesto parte para este 21 ascende á cifra de 15.435.000 euros, o que supón un incremento con respecto ao anterior aprobado de 355.000 euros, un 2,35% máis. Presenta este orzamento un aforro neto de 901.000 euros, o que permita de cara a inversión de investimento a cantidade de recursos propios de 986.756 euros. Con respecto aos ingresos, non se contempla ningunha subida nin en concepto de impostos nin de taxas, e os aumentos en este capítulo veñen derivados das cifras da liquidación que reporta a anualidade 20, como estou a repetir. Os ingresos correntes ascenden a 14.403.000 euros, que é un 3,75% máis, sendo, como dixen ao principio, principios prudentes, xa que a liquidación do 20 dá unha cifra incluso superior a que nós estamos agora a plantexar. Ingresos de capital aumentan un 56,87%, no tocante aos ingresos financeiros diminúen un 81,16%. Presupuestamos con prudencia tamén as transferencias de outras administracións que estimamos en 4.346.000 euros. No tocante aos gastos, salientar a subida que se produce no capítulo de gasto corrente, que aumenta un 15%, e isto debido á proposta clara deste Goberno de mellorar algúns dos servicios públicos, por enriba da realización de investimentos, porque para iso xa planteamos no expediente anterior aquela modificación de crédito. Indicar que se realizou un axuste en todas as partidas de gasto para tentar acompasar esa realidade do Concello na data de hoxe, e que se estima tamén levar a cabo o aumento das partidas de varias licitacións de servicios, como son as de seguros, onde se pretende levar a cabo unha actualización dos importes das distintas pólizas e dos servicios que temos asegurados, unha nova licitación en canto a limpeza de edificios públicos, isto ben derivado da situación de pandemia sanitaria, que nos obriga a atender con máis detenimento a limpeza dos edificios públicos, unha nova licitación no que atinxe a desbroces tamén, onde queremos mellorar o servicio que se preste, onde temos que aumentar
algunhas vías que hasta ahora non estaban incluídas en esa licitación. E, por último, e o máis importante, o aumento que queremos en cuanto á licitación do servicio de asistencia no fogar, partida que pasa dos 629.000 ao 1.215.000 euros. Esta é unha partida que nos últimos anos estaba a presupuestar xa deficitariamente e queremos corrixir este feito. Por outro lado, a nova licitación leva aparellado un aumento no precio de licitación e o máis importante é que queremos aumentar tamén o servicio que atenda ás persoas máis necesitadas, con un aumento nas horas de prestación en básica que pasan de 4.500 a 7.000 e na prestación de dependencia, sumando este ano 2021 preto de 30 novos usuarios, se teñen a ben, claro está, aprobar estes orzamentos. No que atinxe o capítulo de inversións, facer mención ás máis importantes, como poden ser a eliminación de colectores soterrados, a instalación de puntos wifi nos centros socioculturais, a primeira fase de ampliación do carril bici municipal para conectar Boiro e Cabo de Cruz, dotar de mobiliario o clube de remo. Agora isto empeza a perder un pouco sentido, porque co voto en contra de antes non se vai a poder rematar o edificio, co cual, nós temos acordado ca Secretaría Xeral para o Deporte un convenio para dotar de mobiliario esta instalación, donde o Concello ten que poñer unha partida, e esa partida está reflejada aquí nestes orzamentos. 160.000 euros tamén presupuestados para inversións de participación cidadá, erradicar puntos de verquido no Río Coroño, contribuir a corrixir o problema do acceso ao parque empresarial. Os empresarios do polígono industrial estánnos a demandar que actuemos na subida porque en determinadas circunstancias meteorolóxicas teñen problemas os vehículos de gran tonelaxe para acceder ao polígono. E, por último, unha bella demanda de varias das forzas políticas aquí presentes, como é a rehabilitación das antiguas vivendas dos mestres e a súa conversión en vivendas sociais. Todos estes investimentos, na súa meirande parte, son propostas das distintas forzas políticas, aquelas que quixeron a ben manifestar as súas, como digo, propostas. Falar tamén que se está a contemplar no capítulo de gastos de persoal o 0,9% que se indicou nos presupuestos xerais do Estado como cifra de subida para este ano 2021. Falar tamén que a aprobación dos orzamentos, como vostedes saben, isto é aquí, se non se recordan para aclararlo, leva tamén conleva a aprobación das subvencións para as entidades deportivas que tanto están a necesitar desta economía. Pois aí vai, nos orzamentos está tamén incluída esta partida de subvencións. Este ano levamos xa a concurrencia competitiva o apartado das subvencións ás entidades culturales e seguimos traballando para que, a ver se somos capaces do ano que ven xa traer tamén a concurrencia competitiva no de deportes. Indicar que non se estiman operacións de endevedamento a longo prazo. En canto á débeda, indicar que a débeda municipal, de aprobarse este orzamento, pasaría durante este ano 2021 de 5.148.000 euros a 4.394.000, o que ven a significar o 30% dos fondos propios. Esta é a nosa proposta. A Caixa topa perfectamente acompasada á realidade do noso Concello. Nos fixamos o noso traballo traendo aquí este expediente, pero isto é só un papel se non se aproba no día de hoxe. Pola forma en que cada un de nós ve a realidade do Concello, aquí hoxe teríamos que ter 6 orzamentos, non? Distintos. Pero o que temos é que chegar a acordos para poder aprobar un deles. En este orzamento non está só o de unha forza política, pero sí que está un pouco de todas. Falou o voceiro do Partido Popular antes e fíxome recordar unha intervención que fixen no ano 18 cando fala de que son intangibles os nosos proxectos. Eu recordo a aprobación dun orzamento deles onde había partidas como era de inversións varias, arranxos varios. O de varios era unha das palabras que máis se repetían aqueles orzamentos que se aprobaron como non podía ser de outro xeito, non? Bueno, esta é a nosa proposta, solicitamos, non podía ser de outro xeito, que nos apoyen para poder poñer en marcha estes orzamentos que están demandados son polas forzas políticas
durante os últimos meses e que hoxe traemos aquí para o seu dictamen. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Díaz, de primeira intervención? No. Señor Rodríguez, segunda intervención. Ten a palabra. Gracias. Gracias, señor presidente. Bueno, señor Ruiz, eu teño o convencimento de que vostede confunde a falta de coherencia coa responsabilidade. Eso é o que me parece a min. Porque, como creo que resulta necesario, voulle recordar que cando eu me reunín co goberno, o goberno se reuneu comigo, o fixemos en relación co borrador duns orzamentos, nos que, por certo, creo recordar que había un capítulo con unha partida de 35.000 euros que poñía preguntar a Juan. Non sei exactamente que significaba eso, pero bueno, non sei que Juan era tampouco. Non teño nin idea. En principio, a reunión foi para tratar especificamente a cuestión presupuestaria. Non falamos de remanente de tesorería. Falou o señor alcalde de pasada de poder botar man do remanente de tesorería. Pero eu non mantive unha reunión. Non. Mire, eu non estou gagá. Hasta aí me chega a memoria. Non son un prodixio memorístico, pero hasta aí sí que me chega a memoria. E non me falen de falta de coherencia, porque eu lles podo poñer 1000 exemplos de falta de coherencia. É relacionado cos presupostos. Vostedes teñen un book en internet feito con 2 obras, co Clube de Remo e co Pazo de Goiáns, cando nos orzamentos donde se adotou a partida presupuestaria para levar a cabo esas obras, vostedes votaron en contra e, ademais, a voz en grito. Ou non o recorda, señor Ruiz? Iso é coherencia. Porque é do que están vivindo realmente, non? Non confunda a incoherencia ca falta de responsabilidade. Nos queremos inversión. Nos queremos que se dinamice a economía. E, ademais, na reunión que mantivemos ese día con vostedes, lle dixen directamente que os presupostos tiñan que ter un carácter eminente, específicamente sociais. Porque había unha circunstancia que estaba condicionando absolutamente a vida de todos os povos, que creo que non resulta necesario citar, e que, polo tanto, habría que telo en conta. E había que facer uns orzamentos que foran directamente a tratar de paliar unha situación absolutamente anómala, absolutamente especial. Si non o recorda, digo yo, con puntos e con íes. Faleilles de que había que actuar na economía, inyectar diñeiro na economía real. Non o recorda, de verdade? Como? No, mire, o que pasa que, como lle digo, porque son coherente, o que non estamos dispostos a facer é actuar sin criterio, prescindindo a responsabilidade que como concelleiros temos todos e cada un dos que estamos aquí. O diñeiro non é para espallalo de calquer maneira. Vostedes non teñen un proxecto para Boiro. Isto está posto de manifesto desde o minuto cero. Desde o minuto cero. Non teñen un proxecto para Boiro. E logo por encima, pues bueno, pretenden que 2 anos despois aprobemos uns orzamentos con unha inversión real, porque o fume é fume, pero a inversión real, o diñeiro que está comprometido, con unha inversión do 4,7%. Eu non sei o que viaxa usted, señor Ruiz. Non sei o lonxe que vai. Non fai falta ir a Indochina. Vaya usted a Lousame, vaya a Noia, vaya a Porto do Son, vaya a Rianxo, e verá que se está facendo inversión dende hai moito tempo. Que a economía municipal, a pública, non se parou en ningún momento.
En algún momento lle tuven que decir se Boiro tiña unha variante específica do COVID. Volvo yo a repetir outra vez, e volvo yo a preguntar. Que enfermou xente? Pois claro que enfermou xente. E algún hasta morreu. Pero eso non foi en Boiro, Eso foi en todo o planeta. Entón, polo tanto, se o que pretenden é que con unha inversión, despois de 2 anos, con unha inversión de un 4,7% real, nós temos que aplaudir cas orellas, pois eu vou decir que non o vamos a facer. Non o vamos a facer porque, mire, eu non sei se fixeron contas, pero levan 730 días no goberno. Se collemos os 89.738,82 euros de inversión que comprometen en estes presupostos, toca a 123 euros por día desde que están no goberno. Eu non sei como nos se poñen colorados, de verdad. E logo por encima nos teñen o valor de decirnos que nós somos os responsables de que non se faga inversión. O sea, son ustedes especialistas en botar pelotas ao tellado das demais forzas políticas. O sea, o asunto é buscar un culpable, non buscar unha solución. Non nos parece, pero ni mínimamente presentable esa actitude. O sea, por lo tanto, non lle dé leccións a nadie, porque consejos vendo que para mí non tengo. Sí, de verdad, María, se queres eu te dou o turno de intervención, se queres decir algo, para que interveñas e digas o que queiras. Non teño problema. Non me gusta estar escoitando un soniquete por atrás. Me parece unha falta de respeto, que creo que é impropia de ti, por outra parte. En democracia hai que estar acostumbrados a que haxa disenso, a que cada un teña o dereito a equivocarse, a pensar dunha maneira distinta. Con unha estrategia, sin ela, con un plan de futuro, sin el, o que queira. Eu estou no meu dereito. E hai que respetalo. Eu creo que aquí moitas veces cometemos un error. E é estirar o sentimento demasiado. E o sentimento chega hasta onde entra a razón. E nos pretendemos poñer razón en isto. Non sentimento. Entón, eu o que lles plantexo, e o plantexo a ciudadanía en xeral, é se realmente temos que facer as cousas por sentimento ou se as temos que facer en base á razón. Eu vou non facer sempre en base á razón. Da mesma maneira, por poñer unha metáfora, da mesma maneira que cando vamos ao médico, non vamos a un médico que sea máis simpático, ou que conte mellores chistes, ou que sea máis amable, sino que vamos a un médico que nos ande, a un médico que actúe con coñecemento. Aquí temos que tomar decisións en base non á simpatía que nos podan xenerar, non a boas persoas que podan ser vostedes ou que poda ser calquera, senón a determinados criterios obxectivos. E un deles é a responsabilidade. Logo, polo tanto, aquí, esa falta de criterio provoca enfermedades tamén. Desemprego, falla de oportunidades, falta de posta en marcha de motores económicos, inacción, inactividade. Esas son enfermedades que padecemos todos e cada un dos cidadáns de Boiro. E o que se pon de manifesto é que non discuto que vostedes sexan os políticos máis simpáticos, os máis populares, pero desde logo non son os máis capaces. Eso está posto de evidencia. Non teño nada máis que decir. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio, ten a palabra. Segundo turno, non? Señor Dores, señor Ansoar, segundo turno. Señor Ruiz, ten a palabra. Segundo turno. Gracias, señor presidente. Eu tampouco sei que Juan era, non recordo a anotación, a verdad. Vexo que ten vostede memoria fotográfica. Ora o que lle convén.
porque naquela xuntanza falamos da inversión de San Mauro, recordo. Sí, E iso está no expediente de bonificación de créditos que acabo de votar en contra. E entonces me di por un lado que non se tratou aquel do expediente da inversión non sei que, e por outro lado que... Pero vamos a ver. No, estou no meu turno de intervención. Vale, perfecto. Tratouse naquela reunión, Usted estaba ali presente. Bueno, fálame de pouca inversión, dun 4,7%, cando vostede me acaba de votar en contra 2 millóns de inversión. Neste 4,7% entendo que non está contabilizado eses 2 millóns de euros de inversión do expediente de remanente. Entendo que non. Compáreme co resto de concellos da Bisbarra a hora de facer inversións en obras. Compáreme, cando queira. Porque vostede acaba de votar en contra a toda esa inversión. Sabe a impresión que levo hoxe? Quédame meridianamente claro de que hoxe vostede, despois de escoitalo, ten argumentos suficientes para votar a favor e en contra dos dous expedientes que lle acabo de poñer encima da mesa. O que pasa que hoxe a moneda saleu que non. Hoxe a moneda saleu que non. Sinto moito. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste, segundo turno de intervención, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Vamos a empezar por donde hai que empezar. PEF, Plan Económico e Financiero. O PEF, o Plan de Estabilidade, como xa levo dicindo durante anos, legislaturas, sabe que eu non son, bueno, xa nunca fui amigo de Montoro, pero en temas económicos eu penso que había outras opcións distintas as oficialistas que había en Europa, entre ortodoxos políticos, incluso algún alemán, fundamentalistas ortodoxos. Esa lei de estabilidade responde a unha situación, unha inminente situación de débeda dun goberno socialista que nos leva a un rescate Zapatero, sí, Zapatero, que cambia a Constitución para facilitar unha lei, o Plan de Económico e Financiero, a lei de estabilidade, etc. Vale. Para que os concellos, olvidándose dos nosos veciños e do que tiñamos que facer, arregláramos as cuentas agregadas do Estado. Claro, somos máis de 8.000 concellos. Había concellos moi mal gobernados, con endebedamento elevadísimo, pero endebedamento razonable, medido. É fácil, porque todos necesitamos estas nosas cosas de endebedamento razonable. Vale. Non sempre estamos en contra da regulación de estabilidade. Mira, o Concello de Boiro, porque estuve 8 anos no goberno, e vou a poñer outros exemplos dos alcaldes anteriores, ten capacidade suficiente para afrontar, e son datos reales, no 2010, 2011 colleu o Concello, 12 millóns e medio de euros de deudas a banco, que había incluído un préstamo a corto plazo, máis deudas millonarias a provedores. No 2002, que lle trasladou ao seguinte goberno, houve outro goberno, do noso color, que deixou máis de 7,4 millóns de euros de deuda e máis dun 120% de endebedamento. O señor Deira seguiu gobernando. O señor Alonso colleu máis deudas de velo. E seguiu gobernando. E eu, collendo máis deuda que nadie, que non quero falar de mala xestión de nadie, cuidado. O que quero dicir é que Boiro pode, tendo boa administración. E puderon outros alcaldes. E me tocou unha máis gorda. Non teño nada máis que dicir. Pero, bueno, eu que non vou é porque me digan que atriron préstamo a proveedores e pagaron 6%. Non o fixemos. Saneamos nós. Pagamos
baixamos a deuda da banca hasta algo máis de 3 millóns de euros. Ustedes, sabes que recibiron? Recibiron o Concello casi libre de cargas. Nos últimos 25... Mira, nos anteriores non hai mellor situación económica en canto a deuda nos 25 anos anteriores. Porque, mira, xa lle falo do 2002, e aquí hai xente que sabe que había 7,4 millóns de euros, verdad? Que ahora non hai en bancos. Chegou a haber 12,5, non hai. E sabes que lle digo? Eses 12,5 absorbéronse, pagáronse, fixéronseme obras nos 2 primeiros anos innumerables e nos siguientes. Está por aí, Club de Remo, Pazo de Goiáns, Río Obreiro, pozos de bombeo novos, carreteras por doquear, 30 parques, agua de Bealo, agua de Cabo de Cruz, que nos heredamos do anterior goberno. E tuvemos, bueno, tocounos a nos gestionalo. Eles fixeron o proxecto, incluírono, pero vamos, eso é así. Sabe por que ustedes non son capaces e outra vez escapan? Ou porque non traballan ou lles queda grande isto. Pero claro, este que está aquí leva máis de 20 anos no Concello, na oposición, non vindo a falar barato, mamando expedientes, sabe lo ben que viña, non comía, siquiera viña aquí ás 2, 3 da tarde, a abrir expedientes. E se van á miña casa e van á sede, non entran dentro. Sabes que? Hai que ler. E iso pódese facer, porque eu teño a suficiente experiencia e credibilidade para demostrarlo. Con plans económicos en Arousa Norte financieros, con plans económicos aquí. Eu que non vou a facer é por unha mala decisión económica, a ultranza, fundamentalista, ortodoxa, liberalísima, que eu son defensor do liberalismo sano e razonable. Eu por aí non paso, e sempre o dixe, non olvido os meus veciños, é para adiante. Porque para vir aquí é moi fácil decir e cumprir as órdenes do reino. Non! Eu sou unha persona beligerante como partido. O fun hai uns meses. Ou usted porque se pensa que están aquí? Porque era irracional. O fun durante moitos anos. E aquí me decían que era por cuestión electoral. Non, é por cuestión de formación económica. E se pode facer de outra maneira. Por lo tanto, é posible facelo. E non me veñan con milongas. Vale. Xa irexe. A mellor situación económica dos últimos 25 anos. Non houve goberno que a tuvera mellor. Que había un endeudamento. Boiro pode. Pero sabes por que Boiro pode? Non porque eu sea un genio, porque hai recursos suficientes, ben administrados, para facelo. Vale, e usted nos traen aquí, sabe que? Nos piden un cheque en blanco, sin capacidade, sin proyectos reales, a anos vista, a meses vista, intangibles. Eso que nos traen, olvidándose das necesidades primarias. Vale, porque o que estou dicindo, números que estou dicindo son certos. Todos os que están aquí o saben, o que teñen trayectoria. Eso vai a misa. Por lo tanto, non me veña a decir que ustedes son unhas vítimas dunha mala xestión. Vítimas foi Deira, fun eu, foi Alonso, fomos todos. Pero hai que coller o toro por os cornos e non escapar. Iso que se ten que facer aquí, vale. E máis, pagábamos a 7 días. O último informe que temos nós, de período medio de pago, a proveedores, 7 días. Ustedes multiplicados por 10. E din que fixeron aforra e sobraron cartos. E por que pagan tarde? Incoherencia, falar por falar, fume. E me estou cabreado, porque, sabe por que me cabreo? Fundamentalmente, porque para facer as cousas ben, sabe o que hai que facer? Traballar, non botar a culpa aos demais. Digo que este é un goberno funambulista escapista. Eu sigo dicindo, e o tempo volverá a dicir, porque as matemáticas, como dicía este home, son as matemáticas. E me vai a dicir usted que nos 2 próximos anos, en anos electorales, isto vai mellorar, porque son anos electorales, complicados políticamente, complicados a todos os niveles,
Compromisos. O que decía o meu compañeiro. Non o 4% sobre o presupuesto. O 4% sabe que quería decir? É que só ustedes, quitando o pos, o que quixo decir aquí Carlos, só teñen comprometidos e amarrados 89.000 euros. Por eso lle digo que non hai nada detrás de todo isto. Nada. Porque ahora, moi ben, asumamos que yo deixei mal o Concello. 89.000 euros só comprometidos. Polo que eu mirei, é que corrobora o meu compañeiro de Ciudadanos. É que somos tontos. É que temos que firmar un cheque en blanco. Votar que sea un presupuesto que é presentar, por cubrir un papel. Unha huida hacia adelante ante a opinión pública. Por incapacidade de negociar con Bonovo. Incapacidade de negociar con BNG, que di perfectamente na nota de prensa de hoxe que é un goberno sin camiño, que non ten proxecto para Boiro, etcétera, etcétera. Está moi ben e es voten a favor, pero xa me explicarán por qué. Que o cariño debe ser moi grande, pero o servicio ao pueblo ten que ser moi grande. Tamén, vale, non é algo que teño que decir. Eu creo que me parece solemne e institucional de todo eso. Pero nós non vamos pasar por aí. Vale, mire, presupuestos. Los presupuestos crecen, sí, pero no crecen. Crece el gasto corriente, por lo tanto, la dispersión de los orzamientos, del dinero, etcétera, etcétera. Proyectos grandes, senlleiros. ¿Cantos hai? Hai un Pazo de Baiáns. Hai un club de remo. Hai campos de fútbol de herba artificial. Hai carreteras asfaltadas por doquier por un pichador. Hai máis de 30 parques infantiles. Hai kilómetros de saneamento que os hai. Hai kilómetros de agua da traída que os hai. Con 40.000 euros van a facer proxectos de abastecemento para 8 parroquias que toca 5.000 euros. Pero si é irrisorio, que non están falando con un pedante. Non se ría, alcalde, porque xa sei como é. Vale. Eu non me río, señor Díaz. Bueno. Teño a mascarilla, non me estou rindo. Sí, xa sei ben. Ora xa o conozco. Eu creo que usted está notando, verdad? Creo que usted está notando. No. É libre de decir o que queira. Sí. Mire, dixo que baixa a inversión. Pero sabe cando baixa a inversión dun ano para outro cos cartos e os aforros que di? 900.000 euros. Vale. Sobre os 2.759.000 que tíamos nós e vos presentan 1.902.000. Vale. Obviando, claro, o tema da Diputación, que son 1 millón e tal, que son o pos de toda a vida, que o vendedes como se eso fora a gran novedad, porque usted está facendo igual que o presidente da Diputación. Vende todo o gasto corriente, todo o que había, de décadas, incluso das épocas franquistas, dos plans provinciales, como se foran del. Deixadvos, non se pode gobernar un alcalde virtual. Ten que gobernar un alcalde realista. Proxectos e proxectos. Realización. Inaugurar obras de calado, como se fixeron aquí todos os alcaldes, desde Alonso Deira e Velo. Xa non digo eu. Iso é o que hai que facer. Ter arranque e sacar compromisos e firmar. Porque, mire, está no que usted firmou. Mire, isto, que non está firmado porque non copia, usted firmou, pon aquí, o alcalde presidente José Ramón Romero García, Boiro, así firmou, o documentado, sí, asinado electrónicamente. Sabe que é isto? Anexo con información relativa aos convenios suscritos coas comunidades autónomas en materia de gasto social. En relación ao anexo do artigo 107 non figuran, por eso non digo, non minto, convenios suscritos en materia social. Vale. En relación ao anexo beneficios fiscais en materia de tributos locais, que ven en relación ao COVID, remanente para COVID,
Pero se pudo haber feito un traballo fiscal que tiñan que haber feito no último trimestre do ano pasado. No último trimestre, no mes de septiembre, para que, sí, que cando hai que aprobar as ordenanzas fiscales previas á presentación do orzamento. Vale. Non figuran nuevos beneficios fiscales en materia de tributos locales. Pero non digo eu, o firma o alcalde. Por lo tanto, se falo de pantomima, é con razón. Eu creo que a xente da casa que me está escoitando o vai a entender perfectamente. Porque aparte da dedicación de remete, que é escasa, aquí non se fecha ninguna modificación fiscal para aliviar, promover baixadas impositivas calculadas, non ao tolo. Pero hai que escribir, facer números, coller a calculadora, só digo o ordenador, ni unha folla de Excel que é moito máis fácil, que se suma sola e resta sola. Eso que hai que facer para aliviar a liquidez en IBIs, en basura, en outros servicios que se están pagando, outros suministros. Eso está aquí, Non lles digo nada máis. Novas licitacións, no periódico a todo bombo. Limpieza de edificios públicos, pero se xa estaban licitadas. E nin son novas licitacións. Sí, reza así. El servicio existía e o servicio se licitaba. Axuda no fogar, igualmente. Se licitaba o servicio de axuda no fogar. Aquí. Fogueira, o licitei eu, desbroces e rodes. Novas licitacións. Desbroces. Porque aquí todo o mundo desbroce. Por eso, outra pantomima. Vender a moto copyright. Pedro Sánchez, presidente de la Diputación. Vale, o sea, todos por lo mismo perfil. Politburó. Rehabilitación das casas domésticas. Non lle vai chegar nin para pipas. Red de saneamiento, 40.000 euros. Entre 8 parroquias, xa me diredes. Bueno, participación ciudadana. 160.000 euros, 20.000 euros, mire. Isto xa o vivimos. Isto é confrontación entre os veciños, as parroquias e as distintas asociacións. Porque o vivimos. Mire, o que ten que facer o Concello por parroquias é ter proxectos de financiación, patear e saber as obras que me faltan. Esa é a mellor solución. E como se fai? Pois falando cas asociacións, falando con todos, e así, vale, usted decide, claro, se evita un marrón, pero a nós nos elixen non para evitar marrón, sino para gobernar, tomar decisións, unas nos saldrán ben e outras nos saldrán mal. Pero, amigo, con 89.000 euros solo de compromisos amarrados, a mes de junio de 2021, yo creo que el presupuesto de inversiones para el año que viene y para el 2023. Nada, tranquilos, non pasa nada. Non somos uns irresponsables, non temos sentido común, etcétera, etcétera. Pero o pueblo de Boiro vai non decir, xa está dicindo. Esta situación de hoxe, o Vox Populi non é o mismo que no mes de outubro do ano pasado. Eu digo ben claro, non é a mesma que setembro do outubro do ano pasado, con fotos ou sin fotos. Vale, e nós non podemos consentir decir que sí ao peor goberno da historia nos 2 primeiros anos. Porque isto non é para rirse do pueblo. Isto é para facer cousas no orzamento. Non é para rirse do pueblo. Porque é o que vexo eu, Porque eu vin presupuestos, Pero presupuestos como estes, eu non os vin nos 20 e pico anos que vin moitos de Alonso, vin os de Deira, vin os meus, eu non os vin. E iso das obras varias, oye, usted xe ten 20 obras que pon, unha por unha, de 4 pesos. Mire, e ademais, as obras fixéronse. Sí, esos que, lo dixo usted, eu teño anotado, puñan os seus presupuestos, non sei que varias, inversiones varias, tal e cual, sí, pero están feitas. Están feitas, as nosas, non, sí, dixo usted que vía nun pleno. Home, non me diga a min. Home, resulta que, a parte do goberno, que non traballa, que non sabe, é xordo. Xordo xa sabemos que non é, porque non hai oposición nin hai ao pueblo.
Pero non hai peor sordo que o que non quero oír. Vale, dos anexos xa lle falei. Polo tanto, isto, eu, despois de 2 anos, 80.000 euros comprometidos, de 15.435.000 euros de presupuesto, de 1.900.000 que baixa 1.900.000 de inversión, xa me dirán como os van a facer. Onde están os convenios? O COVID, o gran problema, non se atende suficiente tampouco con este presuposto, nin con medidas fiscales, nin con axudas. Sí, inauguramos bancos, señales, hierros de colorines, reflectantes, gastamos en pintura, o rural abandonado. Hai un goberno que en estes anos máis está abandonando o rural. Mas está abandonando o rural. Segundo, nós fixemos, a min digan o que me digan, fagan discursos para convencidos. Volvo a repetir, co de remo, campos de fútbol, obras, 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 proxectos grandes da Xunta, da Diputación, co PP, co PSOE, con todos. Vale, polo tanto, esta pantomima de presupuesto, esta huida hacia adelante, cumplir por cumplir e facer o presupuesto nunha fecha tarde, 2 anos, pero por telo. Eso non vale. Porque hai que aplicalos, e son inaplicables. E xa lle digo, vamos presentar alternativas serias que, se hai apoios necesarios, van a salir adiante. Moitas gracias. Moitas grazas a vostede, señor Dieste. Bueno, pues vamos a pasar a votación do punto número 3. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, pois... Alcalde, Perdón. explicación de voto. Non intervín en ningún dos puntos da orde do día, nin deste, nin do punto anterior. Déixeme Por dicir suposto. que votos a favor 6, votos en contra 1, votos en contra 9, abstencións 1. Vale, sea concisa, por favor. Sí, vou explicar o meu voto. E xa o ve, señor alcalde. Sí, pero sabe que Xa o ve, señor alcalde. Non empece a interrumpirme, Xa. porque mal empezamos. Tuvo dos No, turnos, pero eu vou bueno. explicar o meu voto. Non vou falar nin da retaíla de obras que vostedes trouxeron aquí, nin dos orzamentos municipais. Vou explicar o meu voto e o vai escoitar vostede. Sí, por suposto. Bravo, alcalde. Bravo. Si chego a xogar a lotería, acertaba, vamos, forrábame. Fai 2 anos, xa durante toda a legislatura, lle fun dicindo e advertindo durante a legislatura do que estaba acontecendo nesta corporación municipal. Non se pode ir un día as mozas a Escarabote, o día seguinte a Cabo de Cruz e que unha e esas outras non se cabreen. Acórdalle cando lle decía que se iba a pagar caro cando os soldos os patou co Partido Popular, cando as dedicacións as partou co Partido Popular, cando o gabinete da alcaldía o pactou co Partido Popular, cando as facturas que deixou o Partido Popular a pasada legislatura as aprobou nun presuposto cos apoios do Partido Popular, cando o plan de saneamento económico que viña do anterior goberno da legislatura do Partido Popular o apoiou co Partido Popular, cando aprobou tamén calles para os amiguetes do Partido Popular, acórdase o que lle decía, que todos esos apoios os iba a pagar moi caro. Aí os ten, aí os ten. Vostede podía ter os 9 concelleiros apoiando o seu presuposto aquí. E os ten enfrente. Bravo, esa é a súa gestión de alcalde. Esa gestión deste goberno descabezado, que ten razón. É que eu lles estaba dando a razón a todos os que están enfrente. É que como pode ser que a estas alturas, a mitad da legislatura se quede solo, porque quixo. Porque decía que con 5 concelleiros vostede podía facer todo o que quería facer. Pois aí o ten. Falando o Partido Popular de traer unha alternativa, buscando os apoios na corporación municipal.
buscando unha alternativa ao presuposto do goberno do Partido Socialista. E así o están pagando agora. En lugar de, durante toda esta legislatura, chegar a acordos con nós, consensos, non vir aquí a un trágala, o decía o compañeiro. Dice, un trágala, vía chantaje, vía es que si no, los malos sodes vós. E agora estamos aquí na mitad da legislatura. Por que non estamos falando de presupostos e eu non vou falar de presupostos? Vou falar de falta de confianza. Porque un presuposto non é unha relación de obras, que xa as teño aprobada en numerosas ocasións. É avalar un proxecto político. E vostede non o ten porque está solo. Está solo porque quixo estar solo. E as matemáticas son o que son. Non pode gobernar un concello con 5 concelleiros. E o sabíamos. Había que facer un esforzo enorme de diálogo e vostede non o fixo. E non é que non o fixera, senón que estuvo bailando con todas as mozas. E por último, porque é unha explicación de voto, e quero ser concisa, falta de confianza. Porque ademais deses bailoteos que vostede se trae, ademais resulta que o que aprobamos aquí no pleno, despois non o cumple. É que vimos dunha ordenanza de circulación no mes de maio, abril, despois no mes de maio lle presentamos outra moción alternativa e se la volvió a pasar por el forro. Pero como vou a aprobar eu este presuposto? Si que dá igual que me puxeran obras das que eu propuxe. Hai algunhas das obras, os presupostos participativos, o carril bici, o plan de saneamento. Claro que hai, pero como me vou a fiar de ustedes? Se vostedes traen unha cousa ao pleno e ao día seguinte fago o que lle dá a gana. Normal, nos abstemos, que a hora da verdad, como vostedes ven, xa hai outra alternativa, que suman en outro lado, porque vostedes quixeron. Nos abstemos, pois, pensando porque non podemos volver atrás 2 anos, e eu, que non son unha persoa especialmente de fe, o que busco sempre son os feitos. E vostede non está executando, non se están vendo feitos dun alcalde que debera de estar representando o conxunto da esquerda, porque non o está facendo cando ve que se queda solo, aínda non no ecuador da legislatura. Entón, ese é o noso voto, é a nosa abstención, e con unha gran decepción con respecto a alguén que lle depositamos a nosa confianza. Fai 2 anos a cambio de nada, só de diálogo e de manter un proxecto progresista para Boiro, e non está cumprindo. Moitas grazas, señora Torrado. Non, xa non, máis. Pasamos ao punto número 4 do orden do día, expediente 4072/2000. Nós non pactamos nunca nada co PSOE. Perdón, señor Díaz, non ten a palabra. Señor Díaz, non ten a palabra. Punto número... Por favor, non ten a palabra. Punto número 4, por favor. Expediente 4072/2019, solicituda da Asociación Amigos de bonificación do ICIO para a obra de execución de entreplanta no Centro de Formación Prelaboral nas instalacións situadas no lugar de Comos. Empezamos o primer turno de intervención. Señor Rodríguez, no. Señor García, no. Señora Torrado, no. Señora Soar, señor Ruiz. Ten a palabra. Traemos para a súa aprobación esta solicitude que nos presenta a Asociación Amigos, donde no seu primeiro punto propoñemos declarar de especial interese a obra realizada por esta asociación na execución de unha entreplanta na aula taller do centro que ten esta asociación e no segundo punto, como consecuencia do anterior, conceder unha bonificación do 95% da cota aboada polo imposto. Constan, por un lado, informe de servicios sociales no que se fai referencia a todos os servicios de carácter social que presta esta asociación e, por outro, o informe de Tesourería no que conclúe que se dan as circunstancias para declarar esta obra como de especial interese e utilidade municipal e, polo tanto, a concesión desta bonificación. Moitas grazas. Señor Díaz, este primeiro turno de intervención. A moción que vamos a votar o expediente este a favor. Vale, moitas grazas. Señor Rodríguez, ten a palabra. Moi bien, pasamos. Señor Muñiz. Sí, nos imos a votar a favor. Moi bien, señor García, ten a palabra. Sí, vamos a votar que sí. Moi bien, señora Torrado. Moi bien, señora Soar. Ruiz. Moi bien, pasamos á votación.
Vamos a pasar a votación do punto número 4. Votos a favor. Sí, unanimidade. 16. Vale, 16 votos a favor, 0 en contra, 0 abstencións. Moi ben, pasamos ao punto número 5, expediente 4859/2020, moción presentada polas plataformas comarcais de migrantes retornados de Arousa Norte e de Muros Noia sobre a tributación DSA, pensións dos emigrantes retornados. Se lle parece ben, vamos a dar a palabra ao señor Deira en representación desta plataforma para que nos explique brevemente pois esta moción. Ten a palabra, señor Deira. Señor Deira. Si ten a palabra, señor Deira. Gracias, señor presidente. Gracias, señores concelleiros, tamén por dedicarme 2 minutos do seu tempo. Eu traía aquí unha sentencia do Tribunal Supremo a favor de un señor que se chamaba Servando Torrado Torrado, e o traio sencillamente por un pequeno homenaxe que hai 6 meses recibeu esta sentencia a favor e el morreu hai mes e medio, ainda que non salira, era daqui de Boiro, era da Boliña, e creo que a esta xente se lle debe tamén un pequeno homenaxe, e van a lá xa 22 ou 23 na comarca do Barbanza. Na comarca do Barbanza empezamos 311. Hoxe son 290 e pico, aínda que non acudan todos ás manifestacións, porque son xente de edad e hai xente que non pode acudir, aínda que a veces acuden familiares. Vou a tratar de resumir o traballo de 8 anos en setembro farán 9 anos. A Lei 35/2006 empeza a aplicarse no 2012 con carácter retroactivo. Cal era o obxectivo desta lei? Pois tratar de recaudar a conta dos emigrantes retornados. Esta lei, que foi aprobada en 2016, empezouse a aplicar no 2013 con carácter retroactivo. E todos emigrantes empezamos. Eu pois non son emigrante, como todos saben, pero o meu traballo, a min votarme tamén para ser alcalde de aquí, e tamén me pediron que me puxera ao frente e puxemo ao frente. E desde o 2013, desde setembro de 2013, empezamos esa loita. Empezamos, en un principio, organizando por comarcas e organizando tamén manifestacións, pois reclamando ante Facenda e ante os distintos poderes políticos atención, en un principio atención, porque en un principio a lei trataba aos emigrantes retornados como defraudadores. Nunca se veu que se empezara a aplicar unha lei con carácter retroactivo. É dicir, empezouse a aplicar no 2013 e exixíalle ás persoas que pagaran desde 2008. Empezamos a ter reunións, ademais de todas as manifestacións, cada trimestre unha manifestación nas distintas cidades, Santiago, as Ourense, as principales provincias, capitales provinciales, e máis o Carballiño, que en Carballiño foi precisamente de onde nacieron todos os desde onde se enviaron todos os requerimentos. Empezamos a ter reunións
como se pode entender, con Facenda. Fixémolo con Facenda da Coruña, fixémolo tamén con Facenda do Estado. Empezamos a ter reunión tamén ca Comisión de Facenda do Congreso dos Diputados, porque foi ali donde se aprobou esa lei, cando... Perdón, mellor. Digo que tivemos unha reunión tamén con a Comisión de Facenda do Estado no Congreso dos Diputados e tivemos dúas reunións, unha cando gobernaba o PP e outra cando gobernaba o PSOE. Cando gobernaba o PP nos dixeron que esa lei era do PSOE e que eles non fixeron máis que aplicala. Cando gobernaba o PSOE, dixo que eles fixeron a lei, pero facía falta unhas normas precisamente desa aplicación da lei. En todos os sitios nos daban a razón, pero non nos devolvían os cartos. Fomos tamén ao Parlamento Europeo e tivemos unha reunión cos representantes da Comisión do Parlamento e había representantes de España, había representantes dos que falaban castelán, que era o portugués e o da Alemania. Os alemanes non entendían como as pensións que eles pagaban, tiñan que tributar aquí tamén, porque decían, en total, que cotizaran ali. E un exemplo que nos deron moi informativo é que eles, cando estás en activo, teñen unhas cotizacións que prevén precisamente que cando chegues á edade de xubilación teñas máis ou menos unha vida normal dependendo do traballo que fixestes e que non entendían como unha persona, e estou falando de que non pensedes que se cobran pensións demasiado, son pensións como aquí ou máis baixas, é dicir, non entendían como unha persona que recibe 1.200 ou 1.000 euros tiña que pagar, e ten que pagar unha pensión de Alemania, que nos, empezounos a falar dos beneficios que tiña unha persona que cobraba esa cantidad en Alemania e aquí nin por aposta, desde os presupostos a contribución ao Concello, vivienda, unha cantidad de cousas. O portugués díxonos concretamente se debían facer ao revés. En vez de penalizar as pensións que veñan dos estranxeiros, o que se debía facer era darlle todos os parabéns para que viñeran ali. Non, seguro que non foi por nós nesa reunión, pero desde o ano pasado, os portugueses que regresen a Portugal, se a súa pensión é derivada do seu traballo, non están obligados a cotizar. Pero teñen, ademais, exencións nos impostos municipales, teñen becas para os fillos dos emigrantes que estén estudiando aínda e que estén de volta. É triste, moi triste, que aquí se cobre as becas que reciben dos países donde traballaron, que lle den becas aos fillos e que por eso lle cobren aquí aínda un imposto. Creo que España ou que Europa remata tamén nos Pirineus. Eu non é me meterme, pero chegar a cobrarlle parte da beca que lle dan por estudios dos seus fillos. Me parece unha cousa sin sentido. Estivemos tamén falando con outros representantes do Congreso dos Diputados. Na Comisión de Facenda, repito, eles poñían que o de doble pagador non iban a sacar, pero que nos prometían que iban a elaborar unha lei para contemplar precisamente o caso dos
dos emigrantes retornados. Bueno, por ir resumindo, chegamos ao ano pasado en que a investidura do señor Pedro Sánchez necesitaba os votos do BNG e dentro dos compromisos foi precisamente que se solucionara este problema. Que non se pide nada, se pide, en definitiva, que se teña en conta que a súa pensión deriva do seu traballo e que aquí unha pensión, se non se contempla como doble pagador, cotiza a partir dos 23.000 euros. Solamente piden eso, que se equipare as pensións que se reciben de España. E que houve xente que incluso recibía 200 ou 300 euros por... renunciaban a eso para que non se lle aplicara o famoso lei do doble pagador precisamente para que lle cotizaran. Pero non, toda a pensión que ven do estranxeiro ten que cotizar co concepto de doble pagador, é dicir, a partir de 12.000 euros, agora creo que está en 13 ou por aí. Vale. O compromiso que acadamos con Pedro Sánchez era para solucionar no 20 e por iso esa moción é que todos os concellos, tamén quero dicir que esta presentouse, non sei cando, pero presentouse o ano pasado, era para que o ano pasado se mandara precisamente ao Congreso de Diputados e á Presidencia os concellos para que se recordara que había un asunto pendiente no Goberno e no Congreso dos Diputados. E pasou 2020 e non houve ningunha resposta. En todo este traballo, e estou resumindo casi 9 anos, cal foi os logros así que tivemos? Primeiro, a partir do segundo ano das manifestacións e de todos os encontros que tivemos con Facenda, se deron como unha amnistía, pero non foi a amnistía. Foi sencillamente que reconoceron que a aplicación dunha lei, cando se empeza a aplicar, non se pode empezar a aplicar con carácter retroactivo. E tuveron que devolverlle a todos os emigrantes, tuveron que devolverlle o que lle tiñan cobrado. Pero, cuidado, só a sanción e os intereses do que tiñan cobrado. Nós temos, xa, como dixen ao principio, unha representación en todas as comarcas e tiñamos calculado que o Estado iba a devolver sobre 22 millóns de euros. Somos moitos. É que estivemos en Andalucía, en Extremadura, e claro, donde máis había era para aquí. É que por aí estades máis organizados. Non, é que aquí é onde máis emigración houve, non? E devolveron 15.000 ou 15 millóns. Que pasou cos outros 7 millóns? Pois que a xente está cansada, non quer andar en papeleos, non quer, que tiña que... Nós o que defendíamos que así como cobraron de oficio, con amenazas, que lle iban encima da casa, que se lle iban con encima dos bens, xamos tamén que o fixeran de oficio, é dicir, eles tiñen a lista a todos aqueles que lle meteron as multas, que o devolveran de oficio. Non o devolveron e era precisamente, sería, outros 7 millóns que quedaron porque a xente está cansada e non quería meterse en papel e se lle facía gratuitamente. Nós temos dentro da organización 4 abogados que levan unha cousa e outra e a xente, como no tempo de Castelao, ca xusticia é mellor non atopar. Por iso digo que a Hacienda se quedou con 7 millóns de euros. O segundo ano, cando nos concederon eso, tamén concederon un ano para poñerse de amnistía, para poñerse ao día. Ese ano, o que quixera, que se podía poñer ao día, sin sanción, sin intereses e tal.
Sí, houbo bastantes, pero quedaron moitos que non se enteraron. E ainda hoxe veñen a reclamar a nosas... pero non, houve un ano para poñerse ao día. Non te puxestes, agora non tes máis que pagar o que debes e máis a sanción. Nos creemos que é unha injusticia, pero tiñas que poñerte ao día. En Alemania, esta que falei antes de Servando, era unha persona de Alemania. Digo que temos abogados tamén analizando os convenios bilaterales. No convenio de Alemania había o artigo 19 que poñía que os traballadores que perciben unha pensión pública por Alemania, depois empezaron a elucubrar que non son públicas, que son dos lands, están exentos de facer a declaración no país de orixen dos traballadores. E houve abogados que dixeron, por aí podes entrar. E en Alemania, os que estiveron en Alemania, pois tamén empezaron a devolver, pero a devolver sempre despois do xuízo. No Barbanza, aquí nos 4 concellos, devolveron a día de hoxe, entre eles o amigo que desapareceu, que era daqui, da Boliña, Servando, un home moi cabal e sempre, devolveronlle a 32 personas. Hai personas que lle devolveron hasta 30.000 euros. Estou falando concretamente dunha persona que lle devolveron 30.000 euros, pero pagou 36. E díxome a herdeira, eu tuve que vender unha finca porque viña ou pagas ou vamos encima da casa ou encima dos bens. E vendín un ben daquela forma a quen nos daba para pagar daqueles días, porque además dabanlle 15 ou 20 días para pagar, ou un mes, ou senón, ir tratar de facer unha con plazos, e con eses plazos ainda tiñen que pagar máis. Esa persona díxome que agora que me devolveron estes 30.000 euros, dame vergonza ir a dicirlle ao que lle vendín, que me fixo, por favor, si me pode devolver a finca, porque vale máis. Pois quero dicir que dentro desta xente que estuveron en Alemania, daqui da provincia da comarca do Barbanza, lle devolveron a 32 persoas. Que non había máis que 32? Si, había moitos máis. Pero mirar, estes xuicios levaban polo menos ano e medio, polo menos, porque había que facer, primeiro, unha intervención, é dicir, un recurso ante a Hacienda, segunda, unha intervención entre o Tribunal Económico Regional e, por último, o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Nós tuvemos unha reunión tamén, tanto con, como chamaban, o presidente Cárdenas, Cadenas, e co fiscal, que era un tal Varela. Para nós, foi aquelas persoas que nos daban hasta alento, que dicía, hai que cambiar, non está así a lei, pero hai que cambiala. Non deixar a rúa, estar na rúa porque isto hai que cambiarlo. Se ustedes leen as sentencias como esta de outro, di textualmente, nós non é verdad, porque houve persoas que empezaron a dicir que as sentencias do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia non sentaban xurisprudencia. E di textualmente, nós non sentamos xurisprudencia, pero teñan en conta que todos os recursos que viñan con estas características, a nosa sentencia sempre será o mismo. E añaden, e teñen en conta que este é xente de 70 anos para arriba e o están metendo en líos. E hai, desde Montesquieu, hai separación entre os poderes, debe de ser por eso, porque non fan caso deso. Pero todas as sentencias traen esa mesma coletilla, sí, de que teñan en conta que están facendo con esta xente. Porque xa vos digo, non lle costa menos de ano e medio andar con todos estes líos. E hai xente que non quer. Hai outro problema que últimamente
empezan a haber recoñecementos, que son as invalideces. Eu non sei se conocen, pero aquí hai moita xente que ten a invalidez e vai ao rastro. Sí, invalidez, pero unha invalidez absoluta e vai ao rastro. Sí. Hai personas porque tuven a desgracia ou a suerte de conocer a xente, aquí hai xente que sí, que ti o ves, parece unha persona normal, pero se ti estás unha hora con el, ves que chega un momento que se ten que sentar, que non é capaz de coordinar, que se marea. A ver, non me vou a analizar, pero nós chegamos a ir a falar incluso con xente dos tribunales que son os que dictan as invalideces. No, mira, é que a nós tinos a lei, ve, anda, fala, o 33, non é máis. Pero se bota un cuarto de hora con esta persona, xa verás como fala mentre fala, pero ao mellor chega un momento que quero dicir que empezan a reconocer moitas invalideces. Non sei se se acordan que en España levamos moitos anos reclamando que os nosos papeles, os nosos certificados tiñan valor en Europa. Eles non piden máis que os de Europa teñan valor aquí, sí, que son as pensións reconocidas no estranxeiro que aquí, pois, non sigan máis que reconocer, que hasta non teñen máis que leelas e reconocelas. Digo que estes empezan a reconocelas, pero reconocen a enfermedade, pero non reconocen a retroactividade do que levan pagado. É dicir, reconócenche que sí, que eres inválido, pero ao mellor hai xente que leva pagado 40.000 euros. 40.000 euros. As pensións de invalidez, de Suíza, de outros, son pensións que andan en 2.000 e pico, pero hai xente que leva pagado 40.000 euros desde aquela, e reconócelle a súa invalidez. Pero a retroactividade dos cartos non, os cartiños quietos. Estamos nese recurso de que a invalidez conte a partir de cando lla deron. Porque é triste que teñamos que salir de España para traballar no estranxeiro e cando no estranxeiro nos din que non valemos xa para traballar e nos dan unha pensión para vir para aquí nos din que sí que podemos traballar. Outra das cousas que estamos tamén loitando e a cabo é que moita da xente teña dereito á asistencia médica. Porque hai moita xente que aquí é ciudadano para pagar, pero non é ciudadano para recibir prestacións de seguridade social e teñen que pagar 90 e pico de euros todos os meses. Perdón, porque a pesar de estar moitos anos aquí, estou moi nervioso e perdón e gracias por oírme. Pido solamente non senón sencillamente que houve un acordo que se mire por ese acordo e que Galicia, por desgracia, pois levamos marchando da nosa terra e todo o mundo quer volver dentro dos de Boiro, que están incluídos os de Rianxo, hai 2 portugueses. Están pensando en marchar para Portugal. E as súas mulleres que son de Taragoña e son de Cerqueiras. E hai moitos galegos que se arrepinten de volver á súa terra. Non se pode permitir. Graciñas e perdón. Moitas grazas, señor Díaz. Moitas grazas, señor Ordeira. Lles pido brevedade a partir de agora, pode ser posible. Vamos a empezar o primer turno de intervencións do punto número 5. Señor Rodríguez. Bueno, a verdade é que é bastante vergoñento que esteamos no ano 2021 e que realmente parece que acabamos de facer unha viaxe ao pasado e que, como decía Deira, estuveramos escoitando o mismísimo Castelao. Porque as reivindicacións son máis ou menos as de por entonces. Realmente, como sociedade, temos que revisar que é o que estamos facendo mal cando, ademais
de ter o castigo, de ter que emigrar porque o teu país non che dá oportunidades, logo, cando retornas, che castigamos doblemente. Bueno, a verdade é que é un anacronismo insostenible e, insisto, o que me parece unha pena é que dende a representación política a nivel autonómico pois non se faga forza ou non se faga cumplir os compromisos que se adquiren por parte de calquer goberno que, como o que temos en este momento, é forte cos débiles e débil cos fortes. Imos a apoiala, por suposto. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio, ten a palabra. Sí, señor presidente. Estamos de acordo totalmente co que di o señor Deira e vamos a apoiar tamén a moción. Moitas gracias. Señora Torrado, ten a palabra. Bueno, pois calquera fala despois do Deira, non? Pero sí que, dende logo, bueno, que temos falado moitas veces, os galegos doblemente xa me entendedes, non vou seguir dicindo, pero durante a nosa historia como pobo nos condenaron a ter que emigrar, nos condenaron a ter que marchar das nosas casas, nos emigraron a ter que construir fora do noso país e, como podemos observar, e para mostra un botón o que relatou perfectamente o Deira, que despois de tantos anos de construir, despois de tantos anos de traer tamén divisa para o noso país, pois este sexa pois o pago que se lle dá aos milleiros de emigrantes e, en particular, como xa indicaba o compañeiro, en particular, ten unha especial importancia no pobo galego por ser un pobo que, por desgraza, tivo que emigrar durante moitos anos. Pouco máis que engadir que, evidentemente, imos a apoiar esta proposta e felicitar o traballo incansable, constante e insistente por parte do colectivo, do conxunto de persoas que representan este movimento e que non se cansen de seguir traballando, que os sanos están reivindicando unha cuestión que é xusta, que evidentemente, a ver se teñen máis sorte que outro tipo de acordos que se estuveron tomando no Parlamento do Estado español, pero creo que a insistencia e saber e ter claro que teñen a razón ten que chegar a bo porto as súas reivindicacións. O noso apoio, como non pode ser de outro xeito. E gracias por representar a toda esta xente. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Soar, ten a palabra. Sí, isto é un escándalo. Darlle, antes de nada, os parabéns ao compañeiro Deira por eses 9 anos, casi 9 anos xa de aglutinar e de representar a ese colectivo e facer ver que, unha vez máis, demóstrase que as movilizacións na rúa pois acaban tendo éxito. Dicir tamén, é de xustiza, que cartos para viaxes tanto a Bruselas como a moitos sitios saíron das arcas da CIGA e dos compañeiros do BNG como organización. Grazas. Moitas gracias, señora Soar. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, nós tamén anunciamos o noso voto favorable, como non podía ser de outro xeito, e asumimos o papel que nos toca trasladando estas reivindicacións que hoxe se van a aprobar aquí ao Ministerio e ao Congreso dos Diputados, como non podía ser de outra maneira. Moitas gracias. Señor Dieste, primeira intervención. Señor Dieste, pulse o... moi injusto. Eu son fillo de bacaladeiro, de mariñeiro daqui e de emigrante, en Holanda, Alemania, en todo o lado. Tratouse mellor o emigrante hai varias décadas. Eu sei, porque son fillo de emigrante, sei os beneficios que tiñan, en unha época que non era a nosa. E os principios da democracia, os máis principios, tiñamos as becas de emigrante, tiñamos un trato diferencial, non porque fóramos máis que nadie, senón por unha sencilla razón. Se valoraba o traballo da xente fora de Galicia, fora de España, porque se en terra ganabas 300 pesetas, no bacalao 900, que pasou ao meu pai, eles multiplicaban por 6 a do bacalao e por 12, non, por 14, o tema de xa. Era unha entrada de visas tremenda que dou un desarrollo xunto con turismo a este país. Eu creo que é de xusticia reconocer todo ese traballo, porque todos axudamos a levantar o país, pero se non hai
Eso sí que foi un plan Marshall. Non foi un plan Marshall. Foi o plan da emigración dos nosos pais con ganas de traballar, que trouxeron moito dinheiro. E foi fundamental en mellorar o país e a estrutura económica deste país. Se nos vamos a todos os manuales, son de Xapón. Vale, eu creo que felicitar a todo o colectivo. Deira, felicitarche por ese traballo incansable sempre a favor dos desfavorecidos. Os motivos aí, polo peito que tes, e pola cabeza, sobre todo, e a seguir así. Envidiable o traballo que faz. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Dieste. Segundo turno, señor Rodríguez, no, señor García, señor Torrado, señora Soar, señor Ruiz. Pues pasamos a votación. Pero, bueno, antes da votación, si les parece, como emenda, si se fija no acordo, fala de para exixir a atención ás necesidades deste colectivo e acelerar o cumprimento do compromiso de adoptar durante o ano 2020. Como foi presentado o ano pasado, pois diría de poñer durante o ano 2021, se lle parece. Sí? Sí. Votamos a emenda. Sí. Votos a favor. 16. Vale. Ai, perdón. Sí, 15. Perdón, 15. Sí, 15. E agora votamos xa pois o punto. Votos a favor? No, esta camenda xa está, claro, sí, xa está, claro. Vale, sí. Moitas gracias. Muy bien, vamos a pasar ao punto número 6, expediente 4859/2020, moción presentada polas... expediente número 6, expediente 3260/2021, moción do Grupo Municipal do BNG sobre as peaxes das autovías galegas. Empezamos o primer turno. Señora Soar, ten a palabra. Ben, isto entendemos que é un repagamento das autovías. Isto está sucedendo estes días. Enténdese que está aí tamén, lanzouse a idea de que tamén se vai empezar a cobrar en vías secundarias e demais rede viaria, e entón pensamos que isto hai que darlle un xeito, isto non pode ser, porque vai a producir atascos en vías que non teñen ese repagamento, esa peaxe, e iso vai a dar unha peligrosidade. Pensamos que é unha barreira que impón sancións económicas que dá un servicio a un servicio básico e que incrementa esa inseguridade viaria. Decir que Pere Navarro, o director xeral de tráfico, en rolda de prensa, sempre di, cando ten que defender este repagamento, que en toda Europa se dá esta situación, e dicirlle que non. Hai moitos países que non contemplan este repagamento, e entón hai que pensar en financiar de outra maneira estas vías, porque no fondo dáse a entender de que é por falta de ingresos bastantes das concesionarias das autovías, ou ben para facer caixa despois daqueles negocios das ruinosas recuperacións das rediais madrileñas e negocios similares. Entón, solicitamos que se curse o darlle traslado ao goberno español a idea de que isto non estamos de acordo. Grazas. Moitas gracias, señor Soar. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nos anunciamos tamén o noso voto a favor do que aquí se está a propoñer, aínda que todo apunta, como decía o compañeiro Carlos, a que ao final teremos que pagar polo uso das autovías públicas. E quixera por en riba da mesa algún dos datos dos que dispoño para decir o que estou dicindo. Apuntouno tamén Carlos, en Europa págase. 23 dos 27 países, ao menos nos datos dos que eu dispoño, pagan unha tarifa polo uso de vías de alta capacidade, que serve como fondo para o mantemento e mellora destas vías. En Europa, quen fai uso das vías paga polo seu mantemento e pola súa mellora, liberando así a sociedade en xeral deste mantemento. Segundo, indicar tamén que o 40% do transporte de mercadorías por carretera no noso país é internacional e, polo tanto, fai un uso das nosas vías de alta capacidade sin pagar nada polo mantemento das mesmas. Procúrase tamén, é conveniente, corrixir esta eiva. E terceiro, e última pista de que o futuro probablemente nos repara, vai camiño de que estas fórmulas, o que xa se está a falar, é de un bono social, ao transporte, para que, dependendo da renda das familias, poidan facer uso gratuito ou non destas
destas vías de alta capacidade. Nós, desde logo, vamos a apoiar a moción dos compañeiros, como digo, aínda que lamentamos que todo indica que vamos polo camiño que vamos. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Orqueste. Vou votar a favor, pero matizar unha cousa que dixo Ruiz. Eu creo que os camións estranxeiros, xa que estamos en Europa, é bo que non paguen tamén. Tamén é bo que os camións españoles non paguen fora de España. Por qué? Porque normalmente o que levan é man de obra, produtos galegos, levan produtos españoles, entran, salen, non só veñen os camións a traer, tamén veñen a buscar. Entón, tamén eu creo que ten, hai que vería compensar o valor añadido que genera o transporte e o pago. Porque eso, que non poden dicir ben, son os transportistas, non un funcionario. Moitas grazas. Segundo turno de intervención. Sí, gracias. Bueno, nos imos a apoiar, aínda que creo unha vez máis que estamos suplantando a identidade do Parlamento galego neste caso, pero, bueno, en realidade, máis por afinidade, por coincidencia no plantexamento que por outra cuestión, pois imos a apoiala. Nos somos partidarios de baixar os impostos e, en calquer caso, de baixar os impostos ás rentas baixas, enténdaseme. E en este caso, o que estamos facendo é, como sempre, pois ir aos costaleiros do Estado, que son as economías menos capaces, non? Hai que ter en conta que o sector do transporte, por exemplo, en España está absolutamente atomizado, é dicir, hai moitísimo transportista autónomo, non hai grandes corporacións de transporte, ou se as hai, representan unha minoría, e isto ven a significar, como sempre, poñer a lupa o elemento recaudatorio encima de quen menos pode soportalo. Imos a apoialo. Gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Sí, señor presidente. Estamos de acordo co contenido do señor Carlos e nos vamos tamén a apoiar a moción. Moitas grazas, señora Torrado. Ten a palabra. Sí. Dende logo, sempre somos Europa para o malo, non sei como nos apañamos para querer copiar Europa, pero en vez de copialo para o bo, para os salarios altos, para os servicios públicos, de calidad, para... Non, copiámolo para o malo. Resulta que nos temos que adaptar no malo. Home, eu, a verdade que me dá igual as indicacións que haxa ou que non haxa, os que realmente pagan o pato son precisamente as familias, porque aquí as dúas autovías que se indican é unha que vai de Carballo a Coruña e de Vigo a Baiona, precisamente circuitos cortos de movimento de persoas traballadoras que se teñen que mover para o seu posto de traballo, de pequenos autónomos, transportistas, de taxistas, e persoas que ao final lle vai precisamente aos menos, aos que teñen unhas rentas máis baixas, as rentas precisamente do traballo, das persoas que lle teñen que restar ao seu rendimento laboral este tipo de cargas. Home, eu a verdade que non entendo absolutamente nada cando precisamente esteamos tan obsesionados con ser europeos para o malo e, sin embargo, para outras cuestións parece que nunca podemos ser o suficientemente bons para asimilarnos ao que realmente mellora a calidade de vida dos cidadáns do noso país. Evidentemente, imos a votar a favor da iniciativa, pero sí que quería facer esta pequena reflexión. Moitas gracias. Sí, ten a palabra. Sí, é que a cousa é máis grave do que parece, porque estáse indo no camiño de que quen usa paga e quen contamina paga. E iso, claro, é un camiño que, ademais, co agravante de un partido político no goberno, unha esquerda no goberno, un partido socialista obrero español, terá que ser socialista, terá que ser obreiro, terá que pensar en esas dúas cousas. E haberá que sacar cartos de onde sexa para paliar ese custo. Nada máis. Moitas gracias, señor Sobar. Vale, moi bien. Pasamos á votación deste punto número 6. Votos a favor?
Sí. Muy bien, 16 votos a favor, 0 contra, 0 abstencións. Moi ben, pasamos ao punto número 7 do orden do día, expediente 3261/2021, moción do Grupo Municipal do BNG sobre a retirada do recurso contencioso administrativo ao Plan Xeral de Explotación Marisqueira. Primer turno. Vale, señor Ransuar, ten a palabra. Ben, este é o típico caso de inxerencia de competencias entre administracións soberanas. En este caso é o Goberno Central que métese onde non ten competencias e que se atreve incluso a dicirlle a xente que sabe facer as cousas como ten que facelo e como ten que vivir. Explícome. O Estatuto de Autonomía de Galiza establece competencias exclusivas de propia administración autonómica en diferentes materias. Na cuestión de pesca nas rías e augas interiores, marisqueo, acuicultura, caza, pesca fluvial e lacustre, regúlase todo por o chamado Lei de Pesca de Galiza, que se aprobou o 11 de decembro do 2009, despois dunha modificación dunha lei do ano anterior. Esta Lei de Pesca de Galiza contempla unhas medidas, como é a conservación, a xestión e a explotación, unha explotación responsable, racional e sustentable dos recursos mariños. Desenvólvense esta lei a través dos plans de xestión marisqueira, desde 1993. Aí participan as confrarías e as agrupacións do sector. Tanto as confrarías como as agrupacións do sector son as titulares deses plans e son as que os propoñen, as que os diseñan. Traballos que fan, leo textualmente, traballos de mellora da extracción e produción, topes de captura por mariscador a día, especie a extraer, métodos de extracción, puntos de control, formas de comercialización e un dato moi importante é que todo isto faise con asesoramento científico por detrás, pois dos laboratorios que teñen a man tanto as confrarías como as agrupacións do sector. Repito, todo isto vai para 28 anos que está funcionando ben, dá unha actividade directa sobre unhas 8.000 persoas e todo isto ven a ser recurrido polo Miteco cun recurso contencioso administrativo co argumento de que se precisa para aprobar estes plans un informe da Administración Central. Aquí é onde está a inxerencia do Estado, que non entendemos. Entendemos que o que fai o Miteco, o Ministerio de Transición Ecolóxica, é unha mala interpretación, unha interpretación errónea da Lei 22 de 1988 de costas, donde di que claro que se necesita un informe, pero no caso de que se declaren zonas de interés para cultivos mariños, concesións ou autorizacións, que non é o caso. A situación é moi grave, porque no último plan marisqueiro cubre dos anos 21 ou 23, e se non se retira este contencioso administrativo, evidentemente vaise paralizar este plan marisqueiro e evidentemente van a haber todas estas problemas, esta xente con problemas económicos. Entón, o que solicitamos é a retirada inmediata do recurso contencioso administrativo e instar a Xunta de Galiza a activación da Comisión de Transferencias co obxecto de iniciar o procedimento para o traspaso das competencias pendentes a Galiza. Está claro que non calquer cousa que figure no Estatuto de Autonomía está salvagardada, hai que blindar calquer tipo de competencias, porque sabemos o que pasa, e entón a xestión do dominio público marítimo terrestre e a ordenación do sector pesqueiro e de investigación oceanográfica, pois canto antes que pasen a ser competencias de Xunta de Galiza. Grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, nós ímonos abster para deixar que sexa o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia o que se manifeste sobre se é preceptivo ou non o informe vinculante que debería emitir costas según o Estado a este plan de explotación. Simplemente, ao noso entender, se trata dunha rabieta entre a Xunta e o Estado, na cal a Xunta manifesta que ese informe non é necesario para aprobar o plan de explotación e o Estado pensa que sí. E por ese motivo se lle pide ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que se manifeste ao respecto. Vamos a esperar o seu dictame.
para ver pois, quen ten a razón. O Estado solicitoulle expresamente á Xunta en máis dunha ocasión que pedise ese informe e non quixo facelo. Bueno, manifestar, iso sí, que estamos de acordo con instar á Xunta de Galicia que a activación da Comisión de Transferencias co obxecto de iniciar o procedimento para os traspasos das competencias pendentes a Galicia onde se engloba a xestión do dominio público marítimo terrestre. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Díaz. Ahora nos vamos a votar efectos sinérxicos sobre a industria transformadora. Todas as cales empresas que traballan para a industria ten un peso específico relevante. Eu está moi ben o que digan algúns fundamentalistas. Eu lle diría ao PSOE que cambiara o seu sentido de voto, porque aquí a razón impera sobre o sentimento político. Eso de escudarse no Tribunal Superior de Justicia de Galicia, bueno, é que o Tribunal Superior de Justicia quixo dudar sobre a lei. E como dicía Bendeira, a lei a veces é injusta. É como chígalle 40.000 euros, quítelle 40.000 euros a un paisano que non os ten e morre de fame. E eso a Hacienda ni ao goberno non lle importa. Porque eso son así. Eso sí, como dicía Carlos, danlle caño aos débiles e despois os 4 listos, como tú dicía, un presidente dun partido, os que mandan neste país, pois lle fan a salsa ao presidente do goberno. A máis que temos en Europa uns inexpertos, uns incapacitados, sin formación. Non pode ser o ministro de Pesca como foi de Extremadura, ou un representante de Pesca. Así nos vai, así nos toca o pelo. Pero que é xusto sopesar as variables, os números económicos, as persoas que hai de todo eso, para defenderlo estrictamente, como se fixo aquí, nesta mesa. Estuvo aí Manolo Faxán. Nós non predicamos con fume. Nós estudamos contra a lei marisqueira, contra as minas de Touro, independentemente do que dixera o sentimento do noso partido. E digo como de Montoro, primeiro as persoas, galegos e españoles, e temos que tirar para adiante con isto. As transferencias das competencias, evidentemente todas as máis posibles, non van a poder ser todas, pero hai que pelealo ante a incapacidade, a falta de datos, a incapacidade de negociación, a falta de estudios coherentes para defender os nosos planes marisqueiros, o que se está tratando ca pesca, cales son as cantidades que hai que pescar, etcétera, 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 etcétera. Todo ten que ver. Nos vamos a votar a favor. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez. Gracias. Bueno, calquera diría, despois de escoitar ao señor Ruiz, que vostede é o portavoz de goberno de un concello que ten como un dos principais pilares económicos o marisqueo. A verdade é que me desconcerta como un se pode colocar en un sitio ou no outro según lle conveña. Pero, bueno, alá cada un coa súa coherencia. A verdade é que, bueno, mentras que algunhas comunidades autónomas están recibindo competencias como institucións penitenciarias ou incluso se nomea a veces a posibilidade de que se poda levar a cabo un referéndum de autodeterminación, nós estamos pedindo permiso para poder ir a apañar berberechos. Estamos ben fodidos, con perdón. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Sí, nos vamos a apoiar a moción tamén. Moitas gracias. Señora Torrado, ten a palabra. Sí, unha anécdota. Había algún madrileño que decía que as bateas eran as casas dos bateiros. Era un exemplo para escenificar que en materia de pesca, en materia de marisqueiro, en materia de posta en valor dos nosos recursos naturais, as decisións teñen que tomarse donde se teñen que tomar. No lugar donde a xente vive do mar. No lugar donde coñecemos perfectamente cales son as nosas potencialidades, cales son os nosos medios, cales son os nosos recursos e como poñer en valor o noso patrimonio marisqueiro e pesqueiro. Eu, a verdade, non imagino
decisións acertadas dende ministerios que, ademais, a hora da verdad, que o sabemos todos, vacíos de competencias. Vacíos porque, efectivamente, a hora da verdad, como todos coñecemos, ese tipo de ministerios non teñen o suficientemente peso como para poder tomar determinacións. Hai cousas ben importantes que arreglar no conxunto de España que non sexa meterse no que levamos facendo toda a vida en Galicia con nosos medios e recursos mariños. Eu, a verdade é que se me ocurren moitísimas cuestións nas que se debe de meter o goberno do Estado español e que non precisamente meterse en algo do que entendo que non entende e que, ademais, creo que o marco estatutario deixa claramente recoñecido que é unha competencia nosa por lei e porque é do que vivimos e do que coñecemos. Sin máis, evidentemente, votamos a favor. Moitas gracias. Señora Soar. Nada, insistir en que este plan marisqueiro son 2 anos, entón a cousa é gravísima, é peor aínda. Grazas. Moitas gracias. Señor Gueste. Nos vamos a votar a favor. Moi ben. Pasamos á votación. Votos a favor? Non. 11. Vale, votos... No. Votos en contra? Cero. Abstencións? Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto número 8 do orden do día e o expediente 3479/2021, moción do Grupo Municipal do BNG sobre a nova tarifa eléctrica. Empezamos o primeiro turno de intervención. Señora Soar, ten a palabra. Ben, como país produtor e exportador de enerxía que somos, seguimos solicitando unha tarifa eléctrica propia, xa veo aquí noutras ocasións esa moción, visto a subida da enerxía que tivo lugar desde comenzos de xuño, é máis necesaria que nunca. É o que dicía antes a compañeira Dores, isto ven tamén do Miteco, é outra cousa que se sacou da manga, pero, bueno, por detrás estarán os lobbies e os clústeres das enerxéticas, evidentemente. Entón, como o que pedimos é, evidentemente, a reducción dos impostos que gravan o consumo de enerxía eléctrica, a eliminación do imposto especial da electricidade, a reducción do tipo do IBE, que pretenden que sexa ahora do 10%, pero só hasta fin de ano, cuidado. Entón, dicía hoxe a portavoz, despois do Consello de Ministros extraordinario, realmente é hasta fin de ano, é o 10%. E o que pedimos é que sexa, definitivo, un 4%. Beneficiar os territorios de produción de enerxía eléctrica compensando o forte impacto ambiental. Agora, ben veríades tamén que empeza a desenvolverse a eólica marina. Eso vai a ser outra cañeira. E tamén modificar o precio da electricidade que se estipule segundo os custos de xeración de cada tecnoloxía. Grazas. Gracias, señor Ansoar. Primeiro turno, señor Ieste. É gravísimo, que hai que poñer o chisme, aí va. É gravísimo por varias cuestións. España non pode ter o dobre de coste de produción de energía que Francia e Alemania. Segundo, non pode ter esa carga impositiva tan grande. Terceiro, non hai estrategia ni política energética en este país hai anos. Non estou falando agora. Non hai política energética. Non se fai un mix adecuado e a veces hai que ser valientes, porque para ter energía barata hai que a veces hai que elegir algunhas cousas, non todas, entre o malo e o peor, e facelo medioambientalmente tamén sostenible, non? Porque, senón, globalmente, isto é unha variable de geopolítica internacional.
é un feito fundamental. Estamos ao pairo. Pero o que quero dicir con isto é que a nosa industria está ao pairo de grandes axentes nacionais, manejados por axentes internacionais, donde os españoles non pintamos nada. Somos carne de cañón, solo para pagar. A máis nos meten un contador para controlar, non para controlarnos a nós solos, para saber en cada momento cal é a produción, manejar as ventas, as compras e todo. É para eso. E o pagamos nós. Non lo fixeron pagar. E convenceronos de que era para nós. Non. É para tener online, on time, os datos necesarios para mercadear por hora, por minuto e segundo, como nos están facendo. Fai falta un cambio de política. Evidentemente, con este goberno están moi contentos. Porque o que está en este goberno, xa oístedes o presidente dos empresarios outro día. Quenes son? Está claro. Dijo, fue un error. No. Lo dijiste adrede, pide disculpas, fue un error. Pero le echaste un cable a quien defiende, a quien defiende. Que suba la luz, que es el gobierno y sus amigos. Bien, segundo turno, señor Muñiz. Insisto, débiles cos fortes, fortes cos débiles. Isto é a realidade. Bueno, unha vez máis, a veces teño a sensación de que estamos asumindo competencias sobre cuestións que, desafortunadamente, pois nos exceden no ámbito competencial. Pero, bueno, desde logo que non quero que se poda ni siquiera imaginar que nos entendemos a cuestión de unha maneira distinta, porque, claro, cando exportamos desde Galicia o 25% da enerxía que se consume en España, cando se explotan os nosos recursos eólicos, hídricos, e agora, como decíades, incluso cos generadores offshore, a enerxía maremotriz, realmente non se pode comprender que sexamos os que pagamos a enerxía máis cara de toda España. Que isto, unha vez máis, nos leva ao punto anterior. Parece que estamos reclamando cousas que a outros, o mellor, lle resulta menos complicado reclamar e, sobre todo, obter resultados. Bueno, vamos a apoyala. Gracias, señor García. Segundo turno. Moitas gracias. Nós tamén vamos a apoiar a moción. Parecenos un abuso soberbio o que están facendo. Sempre a paga a clase máis baixa. Gracias. Gracias, señora Torrado. Segundo turno. Bueno, sí que é certo que nos excedemos das nosas competencias como pleno da Corporación Municipal, non? Pero realmente, se miramos simplemente a Serra do Barbanza e vemos todos esos muiños, pois de algún xeito generando, bueno, enerxía limpa, pero por outra parte tamén facendo un impacto visual e que tamén un impacto visual e negativo desde o punto de vista medioambiental. Cando vemos que a efectos de producir esa enerxía da que se aproveita o conxunto do Estado, pero foi sempre, ademais, agora falamos dos eólicos, din que ao mellor nos veñen agora tamén os eólicos mariños e ao mellor tamén nos afecta despois a nosa actividade marisqueira e pesqueira e o fomos en outros momentos de produción enerxética para exportar enerxía ao resto do Estado e nos levar os perxuizos de tipo medioambiental e, sin embargo, despois, pois, os beneficios pois, os repartimos entre o conxunto do Estado, non? Entón, evidentemente, pois, esta moción é moi acaída para lembrarnos pois, a situación na que se atopou sempre o noso país en canto a enerxía e o que nos costa ás persoas no noso país, non? E, efectivamente, que, ademais, ese custo enerxético afecta máis ás familias, ás persoas traballadoras que van a ter que facer encaixes de boliños para poder facer, desde un punto de vista óptimo, o que é as súas necesidades eléctricas nas súas vivendas. E a verdade é que poñer encima da mesa este problema con independencia de
que non sexa o foro máis apropiado, creo que é importante lembrar. Sí que é certo que fixeron por parte do goberno pois algunha rebaixa desde o punto de vista impositivo, que nos guste máis ou menos, é a primeira vez que se fai, quero dicir, nun contexto deste tipo, que polo menos se poña efectivamente un parche hasta final de ano, pero, bueno, polo menos conseguiuse poñer encima da mesa pois esta problemática. Imos votar... bueno, pero en outros momentos ni sequera se fixo nada. Entón, bueno, pois, que sexa o máis óptimo, non? Pero, bueno, polo menos se fixo algo a este respecto. Entón, bueno, seguir na liña, seguir poñendo encima da mesa este problema para as familias traballadoras do noso país e tamén para as pequenas empresas e os autónomos, que evidentemente é un dos custos máis importantes da súa actividade económica. Vai contar, como non pode ser de outro xeito, co noso apoio e co seguimento que se poda facer deste tipo de propostas. Moitas gracias, señor Torrado. Señor Soar, ten a palabra. Sí, bueno, foro ten que ser porque a xente de Boiro vese afectada. As familias, as empresas, as pymes, todo o mundo de Boiro tamén se ve afectado. Foro ten que ser, a política ten que ser transversal, non que 300 e poucos señores en Madrid decidan como teñen que vivir o resto do Estado. Decir que non se está en contra de ningunha tecnoloxía, nin de eólicos, nin de eólicos terrestres, nin mariños, nin de placas fotovoltaicas, senón dunha racionalización de todas esas tecnoloxías. Grazas. Moitas gracias. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, nós non imos a votar a favor desta moción, porque non compartimos a idea central na que se traslada de que as medidas levadas a cabo polo goberno o que pretenden é que suba a factura enerxética, desde logo. Eso non podemos apoialo. Creemos que é cedo aínda para manifestar eso, xa que aínda non se teñen valores comparativos. O goberno confía en que o uso de cada un faga dos tramos horarios propostos poda axudar, por un lado, a non ter que invertir en aumentar as medidas de suministro en horas de alto consumo enerxético, o que redundará en un abaratamento dos costes ao longo prazo e, por outro lado, en unha baixada da factura eléctrica, unha vez que o consumidor asimile as novas oportunidades que poida rentabilizar con esta nova tarifa. Estes días, evidentemente, está a subir a luz o precio da electricidade, gracias a que tamén está subindo a demanda da mesma. Isto que quere dicir é que se mantivésemos os tramos horarios que tiñamos a todo agora, sin a modificación que se levou a cabo, posiblemente tamén subise a luz. Como digo, é cedo aínda para comparar. O goberno con medidas como a da baixada do IVA na factura eléctrica quere contribuir a que non se asimile a nova tarificación con a factura eléctrica, a subida na factura eléctrica. Un estudo feito pola OCU indica que probablemente, previsiblemente, cando todos tomemos conciencia das novas tarifas, a factura será máis barata para un amplo número de usuarios. Por todo isto, imos votar en contra. Moitas gracias. Señor Díaz, te ten a palabra. Bueno, eu digo que a tarifa nunca vai ser máis barata porque o tempo demostra. Están aí. Señor Dolores, algo conseguimos a baixar aí, pero usted sabe cal é a estrategia en espiral horizontal hacia adiante? Que hacíamos na caligrafía cando éramos rapaces. E así actúan moita xente, moitos lobbies e moitos gobernos que se defenden. A parte que as encuestas dan mal. É a primeira medida populista que toman esta, porque dan mal. E así es. Danlle para adiante, volven para atrás, volven a dar para adiante, volven a dar para atrás. E sabe que significa ese volta atrás? Ir adaptando a xente a que trague a pimenta, o gato a pimenta, que non lle gusta, pero pouquiño a pouco vengan lambendo e vai saindo do bolsillo. Eso é o que están facendo. Pero eso é de... Xo decía Lenin, esa é a maneira de convencer. Como un goberno, que non sabemos que tipo de goberno é, se é nacionalista, se é bolivariano, se é o que é. É el poder por el poder. Que se dedica a isto. Andado por el gran capital,
defendido por as televisiones que tienen que defender. É o que o sostén. Eu me chamo Botitas. Botitas era Calígula. Levolle moitos anos chamando. O perfil deste chaval é este. E o tema eléctrico, hai que producir energía sí ou sí. Non nos queda máis remedio. Para sobrevivir neste mundo global, é que a política energética global e geopolítica que hai neste mundo, sea en eólico marino, sea en eólico no monte, sea con algo de nuclear, temos que facer un mix que abarate o custo. Porque a mí gustaría ver se ese custo é o real ou é unha excusa tamén. Porque producimos máis caro todas. Hai empresas que ganan moito diñeiro, que a este concello lle pasaban 3 facturas do mesmo concepto, e a veces chegamos a 70.000 euros, que nos quería laminar a través de distintos métodos de facturación, que non se lle pode permitir, que temos que meter unha persona para que controlara o tema. Vale. E aí non vamos a chantar, que nos van a baixar. Non, a vida. E temos que producir energía, deixarse de historias, porque a xente traballa, pero para traballar hoxe con empresas tecnológicas, con maquinaria, empresas fundamentalmente electromecánicas, fai falta electricidade. Se nós temos ese costo, está pasando que as empresas electrointensivas, pero que isto non é unha coña. Estamos falando das familias, está moi ben, pero as familias viven de algo, e non podemos volver á época da historia da parra, e da parra para tapar as nosas vergüenzas. Eu creo que en isto temos que ser claros. É importante, é estratégico para todos, é fundamental. Seguramente, non sei, alguén dirá de min, oye, este tal. Non, é que é o momento de botarlle narices a este asunto. É o momento de botarlle narices a estes asuntos, porque ou queremos ser algo, ou senón non temos solución. Eu no tema energético, eu o digo, hai unha lucha global a nivel de energía, donde España non pinta nada. Aqueles que queren manter os seus negocios tendo cartos, sin traballar, ineficientes, sin modernizar líneas, pasa a outro tipo de negocios. O coste do megabyte por tema de telefonía. Si é máis caro que en Alemania, con menos servicios. Pero que pasa neste país? Ou empezamos a dar a cara e poñer as cartas boca arriba, ou nos comen. Somos un rebaño dominado e que queremos decir o políticamente correcto. E ser uns hipócritas. Pois non, pois habrá que empezar a levantar a voz. Ben o decía Deira. Seas de dereitas, de esquerdas ou do que seas. Porque isto é unha tomadura de pelo. Porque todos sabemos que no mundo sempre hai potentes que manejan as distintas ideologías, os distintos movimientos políticos. Todos o sabemos. Para desestabilizar a economía de un país, para facelo máis débil. Eso non é que sea un loco, é que está escrito por expertos en inteligencia militares a nivel mundial, españoles e fora de españoles. E destes temas eléctricos, do tema do comercio internacional, das materias primas, dos mercados de futuros, está se xogando todo eso. E nós estamos perdendo comba de forma acelerada. Vamos a crear un país de servicios. E temos... Sí, no. E temos que defender os factores estratégicos de producción. Se non defendemos os factores estratégicos de producción e non temos políticos que nos defendan e nos metan en Europa por a parte de atrás, vendendo media España, non vale. Desaparecemos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Dieste. Pasamos á votación do punto número 8. Votos a favor. 11 votos a favor. 10 votos en contra. 5, está bien. Abstención 0. 10 a favor, 5 en contra, 0 abstencións. Moi ben. Punto número 9 do orden do día, 3489/2021. Moción do Grupo Municipal Dice Boiro, Grupo Mixto, sobre o recoñecemento e mencións aos policías locais don Francisco Alcalde e don Alberto Alonso. Primer turno de intervencións. Señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, quero aproveitar o meu turno de intervención, o primeiro turno de intervención, para decir que, señor Dieste,
nin o Partido Popular, nin o PSOE, realmente poden falar de... sí, bueno, sí, realmente sí. Realmente, a título particular, sí. Por favor, cíñase... A título particular, sí. Señor Rodríguez, cíñase ao punto do día, por favor. Eu creo que estou facendo uso do meu turno de intervención. Xa, pero é que non podemos... Vale. Vale. Bueno, non foi falta de inteligencia militar cando hai portas xiratorias que siguen funcionando na actualidade. Creo que a cousa é bastante máis simple que eso. E nadie está libre de pecado nos partidos que representades. Nos imos a votar a favor, demos de lectura a moción de ICB e estamos de acordo co plantexamento, pero ainda así vou deixar que sea Antonio quen a presente. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, con esta moción o que queremos agradecer e máis homenaxear aos axentes da Policía Local que, co seu facer, rapidez, profesionalidade, con toda a seguridade salvaron a vida dunha persona que había sufrido un infarto na vía pública. Todos sabemos que o máis preciado nesta vida é a propia vida. Polo que solicitamos se reconozca públicamente a súa labor, especialmente ese acto, e se lle conceda a mención e condecoración que lle poidera corresponder. Alguén pode pensar que ao mellor estamos solicitando pois algo que lle corresponde polo seu traballo. Bueno, eu creo que cando se realiza algo excepcional merece un premio, unha mención ou que lle corresponda. Polo que solicitamos desta corporación a súa aprobación. Pouco máis. Moitas gracias, señor García. Señora Torrado, ten a palabra. Compartimos o sentir da proposta realizada polo grupo. Eu penso que estes traballadores, pero calquera outro traballador que no ámbito público poda facer unha labor como neste caso, conseguir salvar unha vida, pois creo que é importante que se lle recoñeza, porque moitas veces aquí chegamos e, bueno, para poñer podres aos demais, pois logo empezamos todo o mundo a poñelos, pero efectivamente, cando hai que recoñecer unha boa función, un bo traballo, pois ás veces, bueno, sempre hai excusas, valle no soldo, e, bueno, pois eu creo que non está de máis este tipo de cuestións, porque efectivamente, pois aquela familia que conseguiu que ese home pudera seguir vivo a día de hoxe, pois creo que é algo moi importante foi para aquela familia e que efectivamente, pois porque houve unha boa xestión por parte dun dos corpos do noso concello, que en ese concreto pois era a Policía Local. Entón, pois nese sentido, penso que calquer tipo de recoñecemento que permita poñer en valor pois unha actuación feita por un servicio público e un servicio municipal, pois creo que é digno de poñer en valor. E cando digo o traballo desta xente, podo poñer tamén, ou poderemos poñer encima da mesa outro tipo de traballos que poderan haber feito calquer outro servicios municipais, cando é un traballo ben feito, pois non está de máis que a corporación, que ao fin e ao cabo estamos representando ao pobo de Boiro, e por eso tamén creo que necesita o recoñecemento do pobo este tipo de actuacións, pois penso que é unha boa proposta feita por un grupo da Corporación Municipal. Entón, efectivamente, imos a contar, apoiar esta iniciativa. Moitas gracias. Señora Soar, ten a palabra. Sí, nos estamos a favor, evidentemente. Solo un detalliño. En que consistiría a condecoración? Porque, no, digo isto, sí, porque hai concellos onde a condecoración é unha medalla, pero a medalla ten que pagala o que a recibe. Que isto xa é o colmo. Sí, é certo. Son 35 euros que ten que pagar o héroe. Ou ben, é verdade, ou ben, como no caso que foi durante o COVID, que eran 75 euros. Somente son gratis as que dá, ás veces, a Academia da Seguridade da Estrada. Entón, claro, isto tamén é un escándalo. Habría que facer unha normativa para que estas cousas non sucedan.
Home, Claro, é que... a verdade é que sí. Bueno, nós o que pretendemos é que se lle faga un reconocemento público e se lle corresponde unha medalla, pois unha medalla. Non creo que eles vayan a tal. Moi ben. Está, señor Soar. Sí, sí. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, nós imos tamén a votar a favor. De feito, recordo aquel pleno fai un ano, porque isto fai xa un ano, donde eu felicitei expresamente no pleno os policías. Naquela Ceboiro non se manifestou, eu sí, e agora, un ano despois, pois, bueno, ven ao pleno a solicitar isto. Perfecto, a min, se o resto de forzas políticas están de acordo en que levemos adiante esta mención, pois nós encantado de poder facelo. Celebramos que por parte de Ceboiro, cando un que ten un pouco de memoria se acorda de que presentaba mocións para que lle quitaran as armas aos policías e agora presente para que lle den condecoracións. Celebrámoslo. Moitas gracias. Señor Dieste. Señor Dieste, pulse, por favor. E máis a toda a policía local este traballo, pero o traballo de todos os días, porque todos os días salir á calle para eles é arriscado, nunca sabe o que che vai a tocar. E, bueno, felicitarlos pola súa loboura a prol da sociedade boirense, da súa seguridade, a seguridade de todas as persoas, que todo funcione como ten que ser no noso povo. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, ¿no? Vale, pues sí. Ten a palabra, señor García. Moitas gracias, señor presidente. Vamos a ver, a familia o infartado, Manuel García, enterouse da moción e tamén, se isto prospera, quixeran ao mellor estar no acto que se poda celebrar. E eu quixera pedir tamén que se puderan invitar a estas personas, a ele e máis a familia. Moi ben. Nada máis. Perfecto. Moitas gracias. Non máis intervencións? Vale, pois pasamos a votación. Votos a favor? 15 votos a favor. Vale, 15 votos a favor, 0 en contra, 0 abstencións. Moi ben. Vamos a pasar ao punto número 10 do orden do día e o expediente 3490/2021, moción do Grupo Municipal de Ceboiro, Grupo Mixto, sobre instalación de cuberta no recinto deportivo de Vista Alegre. Empezamos o primer turno de intervencións. Señor García, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, esta moción é reiterada porque xa foi presentada no ano 2017 e foi apoiada por todos en aquel momento. Se solicita unhas cubertas no recinto deportivo de Vista Alegre, tanto na entrada como na saída dos vestuarios. Os rapaces, cando chegan e saen deste recinto, sobre todo en inverno, non teñen onde resguardarse. Cando están esperando a que os veñan recoller seus pais ou eso, pois, bueno, a maioría das veces collen unhas molladuras tremendas. Entendemos que facer esta obra ten un custe relativamente pequeno, pero sí ten uns beneficios importantes para estos críos. Que, según teño entendido, hai sobre uns 400 usando estas instalacións. Por lo tanto, nada, pido voto a favor. Moi ben, pues moitas gracias. Segundo turno, señora Dores, ten a palabra. Sí, imos a apoiar a proposta realizada polo grupo de ICB, xa apoiamos no seu día, entón, evidentemente, é unha necesidade para esa instalación municipal, onde hai moitos nenos e nenas que a utilizan e, en consecuencia, moitos pais e nais que os van a recoller e que, efectivamente, é necesario este tipo de cubertas, que non o ten e prácticamente teñen todos os campos de fútbol que existen na contorna. E, además, a ver, vendo que tamén acabades de poñer unha recentemente aquí na salida do parque municipal, que evidentemente pode estar ben, pero que ao mellor daría moito máis uso, por exemplo, ao campo de fútbol de Vista Alegre. Sin tendo en contra nada de haberse colocado eso, bueno, pois tendo en conta de que había unha moción aprobada desde o ano, creo que, se me equivoco, desde o ano 2017, pois ben era que se pudera acometer esa
esa actuación de forma prioritaria. Pero, bueno, a ver se a la enésima vez se pode instalar algo que tampouco non é que teña un coste demasiado elevado para as arcas municipais ou mesmo pode facer os servicios de obras do propio Concello que podría acometer esta actuación tampouco sin unha gran problemática. Moitas grazas, señora Torrado. Señor a favor. Vale, señor Ruiz, ten a palabra. Sí, nós imos tamén a votar a favor nas xuntanzas que mantivemos cas entidades que fan uso desa instalación non nos manifestaron que isto fose unha prioridade, así como si o manifestaron en canto a que carecen de vestiarios, por exemplo, femeninos, e para iso nós fixemos o traballo de redactar un proxecto e de solicitar unha subvención á Xunta de Galicia, que, por certo, nas últimas semanas nos veñen de denegar. Pero, bueno, o dito que nós entendemos perfectamente a proposta que fai e vamos a apoiala. Moitas gracias. Señor Gueste, ten a palabra. Nada, vemos la necesaria e vamos a votar a favor. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, señor Rodríguez. Imos a votar a favor. Moi ben, algunha intervención máis? Non? Pasamos á votación. Un segundo. Hai que apoiala e facela. A ver, venga, vamos allá. Eh, 15 votos a favor, 0 en contra, 0 abstencións. Moi ben, pasamos ao punto número 11 do orden do día, o expediente 3636/2021, moción do Grupo Municipal do BNG sobre a mellora urbanística de Cima de Vila. Primer turnos de intervención. Señora Ansoar, ten a palabra. Ben, no lugar de Cima de Vila é unha das entradas de maior tráfico que temos en Boiro. Cada paso é unha zona onde hai máis xente vivindo e tamén hai unha grande implantación industrial. Entón, bueno, sempre hai un risco latente de atropello, cando non hai eses atropellos, aínda incluso riba dos pasos de cebra, e despois hai problemas de estacionamento de vehículos, ausencia de zonas de carga e descarga, falta de puntos de estacionamento de motos, bicicletas e BMPs, dificultades de acceso nas beirarrúas, necesidade de quitamedos, arranxo do firme e mellora de beirarrúas na subida a Espiñeira. Bueno, leo así algunha das cousas que piden os veciños. Entón, pedimos nos acordos varias cousas, como sería o acondicionamento e mellora do parque infantil da Casilla, aquel que está na recta cerca da Rotonda dos Mártires, acondicionamento e mellora do aparcadoiro de coches tamén en esa parcela, estudar, isto sí que, claro, ten que ser o grupo de goberno cos técnicos e a ver se é viable, estudar un proxecto de viabilidade do camiño de pés de Fonteiñas, facilitaría tamén ser unha ruta peonil, aparte de acceder as crianzas arriba ao instituto, acondicionamento e mellora da travesía de Cima de Vila, aquela que vai por abaixo, instalación de zona de aparcamento de bicicletas, motos e BMP, dito antes, solución ao problema de estacionamento e parada en todo o lugar e concretamente na reta da gasolineira, mellora da seguridade vial nos pasos a peóns e mellora do tramo da Costa de Espiñeira para vehículos e peóns. Estes días que a veciñanza se enterou desta moción, tamén avisaron de unhas achegas que, bueno, están fora de moción, pero é algo moi lóxico. Sería velocidade de 30 km por hora, con eso de que é xenérica xa en grandes cidades, limpeza de contenedores, limpeza de maleza nas beirarrúas, e iluminación concretamente nas farolas, seica de póñense sempre en puntos concretos, en Nadal e en cosas así, pois, certos, ese tipo de detalles. E, bueno, cousas que os demais grupos podan achegar, pois benvidas serán. Todo redundará en beneficio deste lugar. Grazas. Moitas gracias. Señor Ruiz, a palabra. Sí, nos imos votar a favor. Coñecemos perfectamente o que ali acontece. Eu, precisamente, hasta de forma persoal, somos conscientes que hai moitos problemas. Aí coinciden a principal entrada ao casco urbano de Boiro, unha zona urbana, unha zona semi-industrial, a presencia dunha estación de servicio, a presencia de centros comerciais, bueno, coincide todo e iso dificulta moito o día a día. Sabemos que a situación industrial ali é
un hándicap importante, de feito, cando chega o fin de semana aquilo aclárase completamente, entonces podemos indicar cal é concreto o foco do problema. Nós traballamos en ese sentido dende que chegamos aquí, porque os compañeiros do bloque nos levan manifestado en máis dunha ocasión a necesidade de acometer ali modificacións. De feito, o ano pasado xa nos puxemos en contacto coa AXI como propietaria da vía para solicitarlle poñer en marcha un mínimo de medidas viais de contención e de aviso dos viandantes e do tráfico, e manifestáronse contrarias a que nos deixaran facer nada ali. O que nos contestamos que por favor o fixeran eles e eran tal como planteaban. Se non nos deixaban facelo a nós, polo menos que o fagan eles como propietarios da vía. Nos, desde logo, imos a votar a favor das propostas e traballar para intentar sacalas adiante. Moitas gracias. Señor Dieste, primer turno. Vale. Señor, vamos a votar a favor. Vale. Sí, estamos totalmente de acordo, vamos a votar a favor. Señora Torrado, ten a palabra. Coñezo perfectamente a situación de Cima de Vila, porque tamén a padezo persoalmente o residir na zona. Mesmo recordo cando iba co carrito do neno a brincos polas beirarrúas, e a verdade é que se fixeron moitas actuacións en beirarrúas en outros sitios, e a verdade que aí sí que non tería que actuar a Xunta de Galicia, senón que é o propio Concello competente para poder actuar nas beirarrúas desa zona, e, bueno, xa sería unha das pequenas actuacións que se poderían acometer por parte do Concello e priorizar, porque as beirarrúas nesa zona tamén foron a cachos, hai sitios onde se interrumpe a beirarrúa, logo volve a aparecer un cacho, bueno, desniveles, faltas de accesibilidade e outras cuestiones tamén, como pode ser reforzar a iluminación na zona, señalización, bueno, hai varias cuestións que se poden acometer na zona. En relación ao parque infantil, pois, hombre, a verdad que é unha pena que un espacio desas características que non se poña tamén medidas de protección, porque está tan encima da carretera que incluso dificulta que os pais e as nais podan levar ali os cativos, porque en un despiste de nada pode aparecer na carretera, e que a velocidade que van nesa zona, da que eu tamén padezco, porque quero meter o meu coche no meu garaxe, e como reduzca un pouco a velocidade, e iso que poño intermitente, xa teño alguén que parece que como vou tan lenta para meter o meu vehículo dentro do garaxe. Non sei por que ese tramo, pois a xente dalle por coller velocidade, cando ainda sigue sendo claramente un tramo urbano, e a verdade é que para que quitar estas rutinas, pois ten que haber unha acción política, unha acción de seguridade cidadá, unha acción de seguridade vial importante na actuación. Xa o levan reclamando o Bloque, pero tamén outras forzas políticas tamén o puxemos encima da mesa en numerosas ocasións, e nada, hai que facer un plan específico para poñer en valor Cima de Vila e Carrofeito como unha zona que, ademais, leva abandonada dende fai moitos anos, e, ademais, que en este momento son moitos os residentes nese lugar, porque nos últimos anos son moitas as familias con nenos pequenos, incluso, que tiveron que ir a residir a esa zona, que antes era, como decía Luís, unha zona, entre comillas, semi-industrial, pero na práctica son moitas as familias que viven en Cima de Vila, e que hai que centrarse tamén en poñer en valor e mellorar a calidade de vida das persoas que residen e que residimos ali. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos a favor deste punto número 11. Sí, 15 votos a favor, 0 en contra, 0 abstencións. Moi ben, temos unha moción de urxencia. Creo que lle deixaron aí xa unha copia dela. É o expediente 3741/2021, a solicitude de subvención á Diputación Provincial da Coruña para a realización dun campus de vólei en Boiro. Se lles parece, votamos a votación para sacarlo adiante. Sabe que hai que ter maioría absoluta.
Entonces, votamos a urxencia, estamos votando a urxencia. Unha consulta. É necesario acordo plenario? Que? É necesario acordo plenario? Sí, para unha subvención deste tipo? Supuestamente sí. Sí, pídelo. Vale, vale. Vale, vamos a votar a urxencia. Votos a favor? Joder, pues no... Muy bien, está aprobada con 15 votos a moción. Entonces, bueno, pois digamos o primer turno de intervención. Ou votamos a moción, non? No. Vale, pues pasamos a votación. Votos a favor. Muy bien, unanimidade. Moitas gracias. Bueno, damos conta da actividade de control e rogos e preguntas. Non hai? Sí. Vale. Sí. Ben. Sería necesario quitamedos en Cuelo. Aparcamento de motos en Barraña, ali donde o campo de fútbol. E despois, que non é titularidade do Concello, pero a tramitación de dous cartéis que están en Abanqueiro, un que pon Triñanes e o de Sandrezo, que pon, sería Sandrenzo. Avisar de corrección. Nada máis. Moitas gracias. Señor García Díaz. Corresponde ao expediente 2673/2021, trámite de proposta de adxudicación dun contrato menor. Quería preguntarlle a señora interventora, pone, vista a existencia de crédito para este gasto na partida orzamentaria 132.623.00 por un importe de 18.000 euros. Esa partida, porque como se pone así, pertenece al capítulo 6. Esto es para comprar una maquinita para colocar un coche de la policía para el control de matrícula, supongo que será para el tema de lo que votamos en contra, del tema de la zona azul. Entonces me gustaría saber si esta partida corresponde al capítulo 6, porque si las cosas no han cambiado, el capítulo 6 no está prorrogado y no se ha aprobado el presupuesto. Entonces, también de paso me gustaría saber si este contrato menor, yo solo tengo la propuesta, se ha aprobado en alguna asunta de gobierno local. Vale. Muy bien. Tenía otras dos preguntas. Sí. Una es, quería conocer si es cierto que ha quedado desierto, es un sí o un no. El tema, la adjudicación para la limpieza de playas, me pueden contestar sí o no, no quiero más aclaración. Sí, es cierto, ¿no? Muchas gracias. Y otra cosa, señor Luis, usted me contestó esta mañana, aquel famoso, yo no me acuerdo el mes, sé que hacía frío, o sea, que sería... Me ha contestado mediante un correo el famoso tema de la devolución de los recargos que habíamos acordado, que se hiciera un informe de intervención y tal. Creo que tienen un trabajo excesivo, el COVID, ya sabe, esas cosas, ¿no?, que afectan. Mire, lo tiene muy fácil. Llame a muchos concellos que hay de todos los colores que han tomado el acuerdo plenario y han devuelto los recargos. Es así de simple. Yo pedí un informe para que este pleno tomara ese acuerdo de devolución, que es en lo que nos pusimos todos de acuerdo. Es fácil. Solo hay que tener intención. Yo entiendo que el COVID les quita mucho tiempo para esas cosas, pero bueno, me gustaría que a ver si es posible lo agilizaran, sobre todo para esa gente afectada, recibir ese dinero. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias. Damos por finalizado este pleno. Gracias. É que non levantaron antes a man, que eu sepa. Ah, vale. Pois para a próxima levante un pouquiño máis. Perdón, al play. Varias cuestións. Que se nos aclare que hoxe en Cesar pois o tractor pois entrou dentro unha parte que estaban desbrozando dentro dunha finca privada dun particular, rompeu a alambrada e o nogal que había na finca, que se nos aclare que tipo de actuacións
se van a facer con ese particular, se o coñecen da problemática e como van a solucionar esta actuación que nos reclaman aquí por parte de un particular que se veu afectado por esta actuación realizada por parte do Concello. Outra cuestión nos sorprendeu que en comparación ao mellor con outros concellos, como por exemplo o Concello de Lausame, se sacaron 50 prazas para o campamento de verán. En relación ao número de habitantes do noso concello, pois a verdad que pensamos que 70 foi un número moi limitado porque, bueno, nos chegaron bastantes queixas de xente que non pudo acceder a ese servicio. Entón, bueno, que nos explique cales foron os motivos para non poder atender a máis familias. Sobre todo, ver que, con respecto a outros concellos con moitísima menos poboación, pois, prácticamente se acercou moito ao número de usuarios que pudo albergar. Por último, pois xa o dixemos moitas veces, o tema dos pasos dos badéns existentes no noso concello siguen deteriorados, sin meterlles man, os badéns que hai tanto na carretera de Abanqueiro e, bueno, pois que se faga unha atención de mantenimento nesas zonas. Nada máis. Moitas gracias. Señora García, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Me comunican que os desfibriladores colocados no campo de fútbol de Baliño e de Vista Alegre, incluso no coche da policía local, están sin pasar a revisión. Claro, con isto temos un problema. Se un día os hai que utilizar e non dan a resposta que teñen que dar, pois sí que temos un problema grave. Entonces, eu quixera que me informaran por que están sin pasar. Así mismo, queríamos solicitar tamén un informe das revisións de todos os desfibriladores que podan ter o Concello nos edificios municipales e incluso así como o informe do personal formado en RCP e uso de desfibriladores para poder utilizalos nunha parada cardíaca, porque se non temos un policía local ao lado vamos a ter un problema de narices. A pregunta é por qué e o rogo é que se lle pasen. Moi ben, moitas gracias. Alguna máis? Moi ben, damos finalizado. Moitas gracias.